Boa tarde. Por favor. Ben, son as 19:30 horas, miércoles 8 de abril 2026. O asunto que nos traemos aquí é a convocatoria da sesión plenaria ordinaria do Concello de Ponteceso co expediente número 2026-G010-000001. Na orden do día, na parte resolutiva, señor secretario, punto 1. A aprobación da acta da sesión de 4 de febreiro de 2026. Alguén ten alguna rectificación ou algo que aportar? José Manuel. Non quero aprobar a Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Moi ben. Sí, por ahora. Noelia, de forma momental. Se incorpora máis tarde. Vale. Punto 1, punto 2. Señor secretario. Ben, leo o ditamen para facer constar que a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno reunida a 1 de abril de 2016 e tamén sobre o seguinte asunto: aprobación da proposta de revisión de oficio para declarar a nulidade do convenio Fundación Torre Pujales, alcalde e Concello de Ponteceso, que se asinou o 3 de xaneiro de 2020 para ocupar e xestionar o Museo de Arte Contemporánea da Costa da Morte. Aí está o expediente completo, nos prestaron alegacións. Pasouse a votación do asunto, tendo o seguinte resultado: votos a favor 3 do Partido Popular, adiante por Ponteceso e Partido Galego, e unha abstención do PSG e PSOE, quedando, polo tanto, ditaminado favorablemente para levar o pleno da corporación. Moi ben. O punto do orden do día, o que facemos é revisar o convenio ca Fundación Torre Pujales. Ao encontrar este documento que otorga unha ocupación domanial de forma irregular, o que fixo o equipo de goberno foi facer unha consulta con Secretaría, que a Secretaría deste Concello. O secretario indica no seu informe que, ao seu juicio, estamos ante un convenio con causas de nulidade. Todo acto administrativo hai que ejecutalo con un procedimento previo, é por un órgano competente. Para revisar de oficio calquer acto administrativo que este en curso en causas de nulidade, é preceptivo o dictamen que debe de ser favorable, e por eso acudimos ao Consello Consultivo. Cando teñamos ese dictamen, volverá a pleno e veremos se o informe feito para a nosa Secretaría está no correcto ou non correcto. José Manuel, ten o turno da palabra. Ben, para empezar, o que digo todos os plenos, a ver se alguna vez toca o pleno cando é a data dele, porque creo que non houve ningún. Tamén ten as súas actividades, as súas cosas, e sempre procura deixar esos días para poder facer o tema do pleno, e nunca non coinciden. En canto ao tema vou a ser rápido, porque senón podemos perdernos aquí. Está moi ben todo o que vostede di de Secretaría, do Consello Consultivo, pero a pregunta é fácil. Estorba? Ou hai algo persoal en este tema? Porque non entendo que vostede está dicindo na prensa que o máis seguro é que non se presente, para que quere montar unha guerra agora a finales da legislatura. Como se non houbera temas importantes que tratar no Concello. E se vai a presentarse, é outro tema que hai que buscarlle unha funcionalidade, buscarlle algo para non estar todo na prensa co tema do museo. Ten que haber unha fórmula. Se vostede non é capaz de acadala, pois intente de algún xeito buscando outras persoas que poidan chegar a un acordo, pero que non podemos estar durante todo o tempo o tema de museo sí, museo non, e que non ten ningún sentido. Hai que chegar a acordos como sexa. E unha vez que se chegan a acordos, pois plasmalo nun documento como vostede queira, pero é que non entendo, sigo dicindo, non entendo esta guerra. Para mí non ten sentido. Nada máis. Moi ben.
Fátima ten o turno da palabra. Eu coincido co que dicía o señor Poseverdes. Non entendo tampouco o porqué de súpeto, despois de 3 anos no goberno, pois case de un día a outro empezan todos estes argumentos. Para min, basicamente, unha cuestión de se lle apeteceu que isto tiña que ser así, vostede xa decidiu que isto tiña que ser así e comezou a buscar cales eran os argumentos e quen lle podía dar cobertura legal para facer isto da forma que vostede decidiu. Non estou de acordo coa forma na que procedeu, sen dar comunicación ás forzas da oposición, como xa lle comentei noutras ocasións. Non estou de acordo coa fórmula que se está levando, basicamente argumentando en contra da simpatía dunhas persoas. Non creo que isto deba basearse en que nos caen ben as persoas que levan a fundación ou non. Pareceme que a arte e a cultura está moi por riba desta cuestión e que as perezas e as diferenzas pois hai que limalas e, como dicía Poseverdes, é preciso chegar aos acordos pertinentes para que isto non pase. Estou totalmente en contra de que marche o volume de obra pictórica que no museo, que vostede dea lugar a isto pola súa conveniencia e por unha cuestión absolutamente electoralista. Eu xa non teño en dúbida que vostede sí que se vai presentar. Iso é unha cousa que vostede está dicindo, pero está totalmente claro que os pasos que está dando absolutamente electoralista nos últimos meses, a dúbida non existe. Entón, eu estou totalmente en contra do proceso e da forma de proceder que levou para facer isto. Ben, Roberto Andrade, ten uso da palabra. Adiante por Ponteceso, antes de entrar a valorar este ditamen de proposta, quere deixar claro que quere que o Museo de Arte Contemporánea da Costa da Morte, MACMO, siga na súa sede actual e que así yo fixo saber ao señor alcalde de Ponteceso no seu momento. Tamén queremos deixar claro o noso apoio á proposta efectuada polo alcalde de Ponteceso á Fundación Torre Pujales. Apoio que se produciu tras información facilitada polo alcalde das graves irregularidades do convenio presuntamente irregular ou ilegal firmado polo exalcalde señor García Carballido, que perxudicaba ou podía perxudicar gravemente o patrimonio do noso concello. Tamén lamentamos que por dita fundación non se puxeran en contacto con nós, a fin de buscar o noso apoio, a fin de favorecer a negociación entre as partes implicadas, e, sen embargo, buscaran a confrontación política e política para presionar o grupo de goberno. Adiante por Ponteceso considera que aínda non é tarde para buscar unha solución satisfactoria para ambas partes, pero sempre dentro do marco legal e antepoñendo os intereses do Concello de Ponteceso. Por iso, poñome a disposición das partes para buscar unha solución consensuada mediante o diálogo e unha negociación libre de intereses políticos e persoais. Respecto ao ditamen da proposta, políticamente pouco podemos dicir, xa que a proposta contén unhas consideracións xurídicas demoledoras coa forma de proceder do alcalde de Ponteceso, por incurrir presuntamente en varias causas de nulidade de pleno dereito na firma do convenio de colaboración asinado o 3 de xaneiro de 2020 polo exalcalde e a representante da Fundación Torre Pujales. En base a estas consideracións xurídicas, temos o deber de votar a favor deste ditamen de proposta de revisión a fin de que o Consello Consultivo de Galicia emita ditamen preceptivo e vinculante sobre a posible nulidade do convenio firmado. Gracias. Juan Ramón Torrado, ten uso da palabra. Queremos deixar claro que desde o Partido Galego, tanto como Partido Galego como membros do grupo de goberno, non somos partidarios de que o museo marche. Por outra parte, o ditamen é bastante claro. Cando cheguen aquí, creo que a nós como políticos só se nos pide que cando ven hai que facerlle caso, non? Por lo tanto, vamos a facerlle caso, vamos votar a favor da resolución do ditamen. Pero, bueno, eu digo o mismo que lle dixen, eu comigo si falou xente da fundación, falou ao principio, cando empezou todo, falou unha xente, estes días falou a señora Cristina, comigo, a uns días do pleno,
eu dixenlle, están por aí, e poden dicir se minto ou non, que eu considero que posiblemente o fallo estuvo na interlocución, pero na interlocución non só por parte do Concello, sino tamén por parte da Fundación, que, desde o meu punto de vista, na parte que a mí me tocou do intento de interlocución, deixou moito que desear. Eu creo que estamos a tempo, estaremos sempre a tempo, sempre que todos queiramos poñer un pouco da nosa parte, que se pode intentar reconducir todo de alguna maneira. Non creo que haxa ninguén que queira que o Magno, así porque sí, que marche. Pero ten que dar as cousas moi claras como non estaba no convenio anterior. Hai que deixar moi claro moitas das cousas que se solicitaba a Fundación, e se non son tan alós, son algo menos, pero sí, teñen que quedar moi claras, moi marcadas, porque había un vacío moi grande, por non decir que se firma un papel en blanco e xa está, non pode ser así. Estamos falando de unha cousa moi extraña, ten que quedar bastante claro por as dúas partes. Nós deixamos a nosa postura clara en cuanto a que non se marche, pero tamén deixamos a nosa postura clara que nós vamos votar como membros do equipo de goberno, vamos votar a favor. Xosé Lois García Carballido, ten o seu tempo. O PSOE foi o primeiro grupo en preguntar por que o Concello habría un conflito innecesariamente cunha entidade cultural, neste caso, cando se podía levar de outra maneira. Agora chegamos ao remate, no que se monta un expediente, nós non dubidamos do carácter legal desta montaxe, porque evidentemente o Concello ten o seu dispor asesores que lle poden axudar a isto, pero nós sí que queremos darlle un simbolismo ao que supón o Magno e o traballo que se fixo polo Magno. E para eso, utilizando os meus 3 minutos, pídolle ao alcalde un certo tempo para poder rematar de lelo, gustaríame ler a carta aberta ao señor alcalde de Ponteceso e a corporación e ao pobo de Corme que dirixiu Quico Cruz Ferreiro. Ben, decía Quico que se considera con autoridade moral para escribir esta carta, posto que fun colaborador e constructor do edificio da Fundación Torre Pujales hoxe Magno. En primeiro lugar, quero dicirlle ao Concello que estamos en débeda e de facerlle unha homenaxe a Cristina Cervigón. Hoxe está aquí con nós a persoa. Di Quico Cruz. Foi a filántropa que, por agarimo ao pobo de Corme, mercou a casa aos heredeiros de Tío Chuco de Alejos para facer o museo e un centro cultural, poñendo do seu diñeiro tanto para a compra como para as obras de acondicionamento. Dona Cristina Cervigón puxose en contacto comigo, con Quico Cruz, para levar a cabo as obras do museo, de acordo co proxecto dun prestixioso arquitecto de Madrid. Estudiamos os traballos a realizar para dar un orzamento conxuntamente cos arquitectos Jorge Nimo e Carlos Mezquita, os cales levaron a dirección de obra. Quero dicir tamén que tanto as obras como a dirección das mesmas foron a custo real e que Sergesco S.A., a miña empresa, deixou de cobrar a última certificación por unha cantidade importante, que foi de 50.000 euros, co único fin de que Corme tivese unha casa da cultura e un museo, cunha arquitectura singular e digna de ver. Por tanto, pido con todo respeto, e xa que non vexo ningún inconveniente, que o edificio do Magno, tal e como está actualmente, continúe sendo un centro para uso da cultura, das accións culturais e actos de calquera tipo, centros de ensino, etc. E remata a carta dicindo: é polo que, señor Mato, apelo a súa boa vontade, xa que Corme merece poder seguir contando con este local para todos. Moi ben, pois temos o prazer de ter hoxe entre o público a Cristina Torre Cervigón,
é unha figura clave detrás da Fundación Torre Pujales en Corme. Pois unha persoa que ten 83, 84 anos contribuiu a transformar o paisaxe cultural, o único concello de Galicia pequeno que ten un museo de arte contemporáneo, pois na orixe foi como pequena homenaxe ao seu marido, o pintor coruñés Julio Pujales, e tamén pois a tradición mariñeira que tiña e o amor profundo que tiña pola nosa costa, porque ela é originaria de Madrid. Entón, nós queremos poñer en valor a Fundación Torre Pujales, a creación do MACMO, Museo de Arte Contemporáneo da Costa da Morte, pero tamén iniciativas como a Residencia de Artistas, que é un dos maiores logros para nós, ter un programa de becas que trouxo xa a máis de 50 artistas, moitos de rango internacional, a maioría, a Corme, dinamizando a vida local con todas as actividades culturais que fan no museo, ano tras ano, sobre todo na época estival. E por eso nós queremos defender que esta proposta non se pode aprobar tal como está, porque é como declarar a defunción do Museo de Arte Contemporáneo. Mire, hai críticas ao goberno anterior, pois o goberno anterior fixo o que puido para salvar o museo dunha subasta e, polo que vemos, o Concello mercou e invertiu aí na subasta, no arranxo do ascensor, na colocación do proxector, da pantalla, etc., arreglo da iluminación, 7 ou 8 veces menos do custe real do investimento. Entón, eu creo que non podemos declarar a defunción do museo. Eu, resumindo, diríamos que se se aproba isto tal como vai, terminou o seu tempo. E remato, un alcalde pois sería coñecido por salvar o MACMO e outro sería coñecido por pechar o MACMO. Perfecto. Ben, para responder a todas e cada unha dos comentarios que fixeron todos os grupos, volvemos a manter o mismo. O equipo de goberno, tal como dixo Roberto Andrade e dixo Juan Ramón Torrado, para nada desea que o MACMO se vaya de Corme. Para nada. O que sí, o equipo de goberno non vai a ser nunca cómplice de algunhas cousas que pasan no MACMO, nin vai a ser flexible cas normas que lle pusemos ao MACMO. Eso que o teñan clarísimo. O sea, nós, antes de tomar cada un dos pasos que tomamos, pensámolos, razonámolos e justificámolos. En ningún momento nós fomos a ningún medio de comunicación a falar do MACMO. En ningún momento. Nós cada vez que entramos a responder a cualquier cuestión fui xente da Fundación Torre Pujales accede a un medio de comunicación, saca o tema, chámanos e nós respondemos. Para facer todo correctamente, o que fai o goberno pide a Real Academia Galega de Belas Artes que, por favor, se persone en Ponteceso e faga un informe do que ve no MACMO. Isto é publicado, é público, Voz de Galicia, non o publiquei eu. 9 de decembro do 2025. En medio da polémica surxida polo posible cerre do Museo MACMO, en Coruña, en Corme, a Real Academia Galega de Belas Artes quiso conocer de cerca a situación. Para iso, o presidente Manuel Quintana Martelo e o secretario Felipe Senén se reuniron días atrás co alcalde no consistorio e antes visitaron as instalaciones municipales que albergan as obras. El presidente deja claro, antes de nada, que solicitaron el encuentro con el regidor para informarse acerca del problema, algo que hacen con frecuencia según traslada, para proteger todo lo relativo al patrimonio, arte y cultura gallega. Así lo mostraron su preocupación por el posible cierre del museo. El alcalde le manifestó su intención no era pechar el museo. Esto fue el 9 de diciembre. Son unas instalaciones que la Academia ya conocía. No obstante, en nuestra visita explica el máximo responsable, insisto nesto, Real Academia Galega. Non é José Manuel Mato quen emite este informe, Real Academia Galega. Observaron deficiencias moi grandes,
sobre todo relacionadas con las humedades en el almacén de las obras. Están postas de maneira moi precaria e pouco cuidada. Isto non o digo eu, insisto. Encarna Pisonero, patrona de la Fundación Torre Pujales, que gestiona el Malmo, comentó: hay siempre un deshumidificador que sí está funcionando. No hay problema porque el técnico lo tiene que poner. Además, indicó que si las obras están deterioradas es porque desde el concello metieron de todo allí, sillas, palés, etc. Por otra parte, desde la Academia se interesaron por el inventario y la valoración de las obras, preguntando se había dentro do Concello e díxosenos que eles non o tiñan. O cocal, os criterios museólogos parécenos moi escasos. Non coñecemos o inventario, pero si existe un convenio de cesión de uso das instalacións públicas en este caso, co Concello, cuyo contido descoñecemos. Debe figurar nel como ocorre en calquer outro museo. Na escritura da Constitución de dita fundación se hizo unha catalogación das obras con todas as súas características que se le ha mandado al Concello, como mínimo 3 veces, señalou a patrona. Isto todo é un documento que publica a Voz de Galicia ese día, o día 9. Los miembros de la Real Academia Gallega de Bellas Artes tamén precisaron la necesidad de contratar un seguro de responsabilidad civil. Cuando un edificio es de una institución, debe tener un seguro para el continente y para el contenido. E iso requiere dun inventario, coas condicións nas que se están as obras, súa seguridade, máis a súa situación económica, porque o responsable pode chegar a ser o Concello, salvo que a Fundación teña un seguro para as súas obras. Pois isto é o que di Manuel Quintana e Felipe Senén, alguén que están ao frente da Real Academia Galega de Belas Artes. Pois isto foi o que lle exixiu o Concello á Fundación Torre Pujales. Señores da Fundación Torre Pujales, o Concello pon un técnico de museo que vostede, cando gobernaba, non o puxo en ningún momento. Nós sí que poñemos un técnico de museo, como habíamos acordado con esta xente. Poñemos un técnico de museo que paga o Concello, que paga o Concello. Está nas instalacións de Corme dirixindo o museo. Dicímoslle, por favor, collan ustedes a parte, a planta 3 e a planta 4 do museo, e o Concello quédase que a planta 1 e a planta 2, que é onde está o audiovisual, compartímola. Fanse cargo de asegurar as obras, fanse cargo de trasladar ustedes as obras e fanse cargo do seguro de RC. Estamos nós poñendo a Fundación contra as cordas? Non. Nós queremos que a Fundación siga, pero a Fundación vai a seguir se cumple as normas que nós marcamos. Normas que nos indican aquí esta xente que sabe moito máis que nós que teñen que cumprir. Entón, por eso chegamos a este punto. Chegamos ao punto porque nós queremos facer as cousas dunha forma correcta. Non hai ningún tema personal, non. As faltadas de respeto que esta xente comete co alcalde, iso xa se amiña con eles. Non ten nada que ver, que non se preocupen. Vale, como este xa puxo en algún informe seu tamén aquí, que pode ler algún informe que xa usted no pasado reflexou as súas desavenencias ca Fundación Torre Pujales. Entonces, móstrome inflexible, non hai volta atrás, queremos que o museo siga, ojalá queiran seguir, pero as normas están marcadas. Se cumplen as normas, seguirán, se non cumplen as normas, sentindo moito, teñen que abandonar. Moi ben. Procedemos á votación. Ben, Xosé Manuel, quere ter outro turno da palabra? Deixame un pouco parado vostede coa súa forma de actuar. Sí. Isto non parece que estamos nun xuicio sumarísimo contra alguén, cando o que deberíamos estar intentando é todo o contrario, é dicir, mirar se é posible que non sexa todo o que vostede di, e máis que non sexa todo o que eles din, que sexa un acordo, vos repito, un acordo e que sexa un acordo entre persoas que queiran dialogar, non que queiran impoñer os criterios. E polo que vexo, pois hai pouco que facer. Polo que vexo, ten usted moi claro, e entonces, pois, eu desde logo non estou de acordo con isto. Fátima, quere ter turno da palabra?
Sí, o que dicía, que vostedes xa o ten decidido, non trae o pleno para, non sei se para que, non sei exactamente tampouco para que precisa traer o pleno esta cuestión, cando podía vostede dictaminalo como por resolución de alcaldía, seguramente, para que vaya ao Consello Consultivo e volva tamén outra vez ao pleno. Entón, xa dixen, non estou de acordo coa súa forma de proceder, non estou de acordo coas formas coas que vostede está levando isto e tampouco coas que as conta, e iso, que xa dixo vostede que non hai volta atrás, pois vostede ten a maior. Roberto Andrade, ten a súa palabra. Juan. A ver, a min faise mal mo extraño a parte do señor Lois García Carballido. Nos todo o que nos explicou sobre o museo veu para Corme desde que eu xa estaba en Corme, xa levaba 8 anos, máis ou menos sei como vai e sei como fui. Eu sei que a señora Cristina ten o seu patrimonio empeñado prácticamente no museo. Pero aquí estamos debatindo un contrato que alguén non fixo como era debido con eles, e ese foi vostede. E vostede, para defendernos o museo, traenos unha carta que nos lee de Kiko Cruz, que tamén conocemos todos e tamén xa todos sabemos que traballou na obra e que fixo o museo. Por lo menos os que somos de Corme sabemos que foi Kiko Cruz o que o fixa o que estuvo ali. Eu esperaba que usted nos dixara cal foi o motivo porque ese acordo que vostedes firmaron non pasou polos registros que tiña que pasar do Concello. Porque se eso estuvera feito como é debido, non estábamos neste punto no que nos atopamos agora. Nós non queremos que o museo marche de Corme. Volvo a repetir, nós estaremos pola labor de falar con quen sea para intentar que o museo siga en Corme. Pero tamén estamos pola labor de querer facer as cousas como é debido. E usted debió de saber, porque xa era na súa segunda legislatura, se non me engano, usted xa sabía de que iba a cousa, xa sabía como se fan as cousas no Concello. Por que non fixo vostede todo conforme a lei para que ahora as persoas da Fundación teñan este problema? Por que intenta vostede, a modo explicativo, tirarlle o morto a outros? Non é responsabilidade do equipo de goberno que está pasando, señor Carballido. É responsabilidade súa. E algunha vez, ainda que usted asuma algo do que non fixo ben, pois tampouco non pasa nada. En este caso, foi vostede quen puxo na situación nas que están as persoas do Magno. E repito, nós non queremos que marche de Corme. Xosé Lois, ten o turno da palabra. Moi ben, moitas gracias. As asociacións sin ánimo de lucro poden cometer erros, pero se traballan desinteresadamente polo seu povo, sexa no fútbol, sexa as comisións de festas, sexan os coros, xente que traballa desinteresadamente, non se lle pode vir cunha invasión como se fora a invasión de Israel e Estados Unidos a Irán, con todas as armas, a botarlle encima abogados, papeles. Non, o que hai que facer é apoiar o traballo das asociacións que traballan desinteresadamente. Sobre o informe que nos trae dese arte, dese organismo artístico galego, pois eu non o vexo ben. É dicir, vir un día a Corme, que non veñen nunca, e vir un día
a botar esterco sobre o traballo feito por unha xente sin ánimo de lucro e despois marchar cómodamente á cidade, as súas vidas e as súas institucións apoiadas seguramente por fondos da Xunta de Galicia, pois eu vexo mal. Vale, se queren vir un día que veñan a falar ben de Corme, a falar ben das cousas que se fan en Corme, e iso que vou a facer. Antes de que me quite o turno de palabra, nós imos falar ben do traballo feito por la Fundación, como lle chama vostede, dunha forma un tanto despectiva, xente. Ben, apertura da Fundación Torre Pujales no 2006, Museo de Corme no 2012, declaración declarada de interese cultural galego a Fundación, creación do único museo de arte contemporáneo da Costa da Morte, recuperación e conservación da obra de Julio Pujares, creación dunha colección permanente de artistas internacionais e nacionais, integración das distintas artes, pintura, escultura, fotografía, todo nun mesmo espazo, incluso artesanía. Creación dun patrimonio artístico nun pequeno probo costeiro, o máis fermoso de Galicia para min que é Corme, convertíndonos nun punto de atracción cultural. Bueno, a rehabilitación do edificio histórico é de ver, é un diseño arquitectónico que pon en valor o que é a arquitectura tradicional galega mariñeira. A escaleira de caracol metálica é unha obra de arte, igual que a reixa da entrada. A terraza escultórica exterior que está na parte superior, no ático, para min é a máis bonita que hai. O lucernario que dá luz abaixo, na forma de pirámide, pois é un pequeno Louvre que temos na Costa da Morte, e neste caso en Corme. Para min é espectacular a integración da arte e da arquitectura no edificio. Xa o propio edificio é unha obra de arte en sí. Por eso nós, cando no goberno apostamos por mercado, foi porque era un museo. Non mercamos un edificio, mercamos o museo para que pudera traballar a Fundación. Un minuto. Xosé Lois, terminou o seu tempo. Obras de Laxeiro, Xosé Lois, chamo a atención por primeira vez. Antonio Saura, Colmeiro, Lucio Muñoz, artistas emerxentes, becas para artistas plásticos. É dicir, eu creo que non hai... Podía seguir media hora falando ben do traballo feito no Macmo e falando mal dos que veñen un día ao ano a Corme ou un día cada 10 anos e a falar mal de Corme. Xosé Lois, non me obligue a votalo fora do pleno. Respete como cando usted estaba neste sillón lle gustaba que o respetasen. O equipo de goberno tenderalle a man a Cristina Torre Cirvigón para sentarse nunha reunión sin maior problema. Non vou a ser eu quen lle poña problemas, que non vou a ser. Temos que respetar uns mínimos. Volvemos a repetir. Ten que haber un seguro. Tense facer cargo dos traslados. Certas cousas que son básicas. Eu teño que protexer os intereses do Concello. E neso me vou a seguir. En protexer os intereses do Concello. Non en quedar ben. Non, en protexer os intereses da institución que represento. Iso estou aquí. Iso é o que vou a seguir facendo. Vale. Mantendida en todo momento a sentarme ca Fundación. Sin problema ningún. Mañán mismo. Poñemos cita, séntome ca Fundación sin problema ningún. Non vou a ser eu quen vaya polo camiño da tremenda. Pero hai ciertas cousas que teñen que ser básicas. É moi fácil, cando un está na oposición, dicir, usted tiña que ser, usted tiña que facer, eu teño que defender os intereses do Concello. Iso é o que sei. E nese sentido vou a pelear. Pero pelear ca man tendida, Vale, non quero para nada que marche o Macmo de Corme. Para nada. É seguro que se Cristina quere, seguro que hai un acordo. Segurísimo. Porque non lle estamos pedindo cousas tan imposibles. Non estamos pedindo nada imposible. Compartir o centro, que o noso técnico teña poder de decisión, que se teñen que facer cargo das súas obras, que as teñen que asegurar eles, e que estamos pedindo cousas de sentido común. Nada máis. Entonces, sentámonos, estou disposto a volverlos a escutar e terminar con este debate. Para nada quero que isto siga convertíndose en algo que este mareando o tempo de todos aquí no pleno. Ben. Eu pidolle entón que, en vista de que quere chegar a acordo, que retire isto da orde do día e que se
volva a tratar unha vez que se chega a algún acordo e deixar isto para outro día. Vale, pois atendendo a súa proposta, vou non a facer, non hai problema ningún, retirarei no do orden do día, señor secretario, votámolo, vale? Nós vamos a levantar a man, retirar no orden do día e nós sentarémonos para que vexades que temos ánimo de poder chegar a un acordo ca Fundación, sin maior problema. Pero sí que mantemos, de que non vou a perjudicar ao Concello. Iso ten que quedar claro. Non hai problema ningún retirarlo do orden do día e volvelo a traer, sin ningún problema. Pero o Concello está por encima de min e de todo o mundo. Ben, pois votamos a retirada do asunto do orden do día. Votos a favor. Ben. Siguiente punto do orden do día, señor secretario. Ben, para facer constar que a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno reunida o 1 de abril de 2016 dictaminou sobre o siguiente asunto: aprobación do dictamen da proposta de aprobación da listaxe definitiva de demandantes de vivendas sociais en régimen de alugueiro. Cando completo expediente, pasouse a votación do asunto. En relación con a literaria do dictamen, pasan de obter os seguintes resultados: votos a favor 3, Partido Popular, Adiante por Deceso e Partido Galego, e unha abstención do PSD da PSOE, quedando, por lo tanto, dictaminado favorablemente para elevar o pleno da corporación. Ben, asunto: listado de demandantes de viviendas sociais en régimen de alugueiro. Elabórase o listado e a persona admitida é don Papa Babacar Fal. Moi ben. Xosé Manuel, ten turno da palabra. Quería simplemente recordar que polo menos non tuve en constancia de que houvese unha, digamos, unha oferta pública, de que a xente soupese de que había esa oferta de... Pode ser que fose moi oficial, pero desde logo, así como outras cousas salen varias veces na páxina do Concello, na prensa, e esta vez foi unha cousa extraña, e a prova ten en que só hai unha persoa que se presentara. Incluso a persoa que estaba en este momento, ata ahora, en esa vivenda, non se enterou moito de como fora o conto. Entón, a pregunta é se a persoa, digamos, que estaba dentro da vivenda, se lle avisou de que tiña que marchar. Se aos 3 anos, creo que son 3 anos, me parece, non? Se aos 3 anos non pode, digamos, ter unha prórroga, porque a verdade que me parece moi extraño que non houvese nadie para esa vivenda e que a persoa que estaba ali que nin se enterara de que había que pedir unha prórroga. Unha cousa moi rara. Mira, Fátima, ten turno da palabra. Sí, continuo tamén coa mesma liña. Eu ando dabondo nas redes e o perfil do Concello publica de seguido cousas, nomeadamente publicidade da Xunta, como subir 100 fotos dunha única obra lineal, de poñer unhas farolas e unha aceriña en Pazos, por exemplo, pero eu de que se fixera un novo regulamento para o réximen de alugueiro social non tiven constancia, nin de que se abrirá un novo prazo para a inscripción, é algo que nas redes do Concello non se deu publicidade en ningún momento. Eu entendo que estas cousas son as que se teñen que publicitar a través das vías de difusión do Concello, aparte de outras que podemos discutir se son máis ou menos acaecidas ou se fan de forma máis propagandística ou máis útil. Pero, dende logo, neste caso, tamén pois é curioso que nin dende a oposición tivéramos constancia de que se traballara nunha nova redacción do regulamento de alugueiro social do Concello,
que tampouco a persoa que estaba alugada ata agora tivera coñecemento e que non se difundira. Entón, bueno, sí, podemos aprobar a listaxe porque sería polos trámites oficiais, estaría no tabuleiro de anuncios, etcétera, etcétera, pero outras vías que existen para dar absoluta difusión ás cuestións importantes non se utilizaron. Roberto Andrade, ten uso a palabra. Non teño nada, non? Juan Ramón. Xosé Lois, ten uso a palabra. Ben, pois moitas gracias por poder falar. En primeiro lugar, quero dar a noraboa ao Pleno e, sobre todo, a iniciativa do alcalde do punto anterior. Creo que cando reflexionamos e actuamos con serenidade, acertamos todos e todas. Moi ben, como dicía antes, tanto o BNG como APIN, ou APIN e o BNG, por orde, non é normal que o problema da vivenda, que é o primeiro problema en todas as enquisas, o que hai en Ponteceso, se publique unha vivenda social e só se presente unha persoa, vale? E por non repetir todo o que dixeron, eu creo que iso é unha emenda á totalidade da falta de traballo na política de vivenda social do Concello de Ponteceso. Eu creo que só por eso xa merecen o voto en contra. Desde o ano 2020, estas dúas vivendas están en aluguer social. Ben, o 29 de maio de 2020, a prensa, cunha visita con bastante despliegue, incluso con vídeos, pois fixo públicos as condicións da vivenda, vale? Pois anunciamos que na nosa páxina web estaban publicadas as bases, que era obligatorio residir en Ponteceso, non ter sido beneficiado nos 15 anos anteriores de vivendas, era a primeira vez que se facía unha ordenanza ou unha normativa de vivenda de aluguer social no Concello de Ponteceso, foi creada no ano 2020. Entón tamén se analizaba se as persoas tiñan realidade e necesidade de vivenda e valorábase moito as circunstancias persoais e familiares, ademais das económicas. É dicir, que se valoraba moito que houbera menores a cargo da familia solicitante. Por eso, as familias que entraron nesas dúas vivendas foron familias con fillos en idade escolar, tanto de primaria como de secundaria. E destacábase moito que o contrato de aluguer era de 5 anos, inda que podía prorrogarse. Isto estamos falando do ano 2020, sempre que se seguiran cumplindo as condicións que impoñía o prego. E destacábase finalmente o precio de 60 euros mensuais, coa correspondente presentación dunha fianza por 2 mensualidades. Evidentemente, como vai hoxe a vivenda en España, en Galicia e sobre todo en Ponteceso, non hai, como dixemos nós, no último pleno ordinario, non hai vivenda en aluguer en Ponteceso, e trouxemos unha moción sobre vivenda que foi rexeitada polo Partido Popular e os grupos que o apoian. Pois cun problema tan grave como é a vivenda, só houbo un solicitante. O que máis? O Concello ten desafectadas máis vivendas e no mesmo vivendas dos mestres, no entorno do Colexio Eduardo Pondal. De verdade que nestos 3 anos que levan non foron capaces de buscar un pequeno orzamento, unha pequena colaboración da Xunta de Galicia para rehabilitar máis vivendas sociais. Esas dúas que están desafectadas e vivendas que ten, edificios que ten en desuso en prácticamente todas as parroquias do Concello. Por desgracia, pois hai antigas escolas unitarias que agora non están ocupadas co uso educativo que se poden destinar a vivendas. Entrando mesmo no núcleo urbano de Pazos, hai unha caseta que é da Xunta, antiguas casetas dos peóns camineiros, no que non unha, aí pódense acoller 2 vivendas, vale? Pódense solicitar a Xunta a súa cesión e destinala a vivenda. Pero que nós tamén lle dixemos, no antigo campo de fútbol de Canasteves, hai unha edificabilidade de máis ou menos 3.000 metros cuadrados que se lle pode ceder á Xunta para un proxecto de vivenda que se está facendo en moitos concellos de Galicia. Entón, nós non podemos votar a favor desta proposta sin dubidar
da legalidade como expediente administrativo, pois por eso, porque non están facendo ben as cousas en vivenda. Están de brazos caídos e por unha vivenda que publican que xa viña do goberno anterior ou da etapa anterior, pois resulta que non a publicitan e só se presenta unha persoa. Moi ben. 17 de setembro de 2025. Formúlase un decreto onde se aproba a modificación das bases polo Pleno. Publícanse. 24 de setembro. Publicadas no BOP. Todos os interesados de todas as casas avisados personalmente polo señor alcalde. Personalmente polo señor alcalde. As prórrogas que usted formulou, nos fixemos parte das bases, prórrogas que usted tiña determinadas, 3, aceptáronse. Entón, cando se comenta a doña Marta Castiñeira Pose que ten que deixar a vivenda, ela fai unha emenda. Traballadora social fai un informe de se estima, entre outras cousas, que acaba de dicir usted moi ben, fillos menores de edad. Neste caso, doña Marta ten fillos xa maiores de edad. Vale? Xa non podía ser unha das receptoras desa vivenda. Sigo o proceso e acabamos donde a persoa que se presenta é un rapaz que lle chama Papa Babacar Fall. Donde está o proceso erróneo? Donde está a mala praxis? Usted fala depois como se estuvera no Parlamento, políticas de vivenda. Usted fala moi ben, sí. Temos unha vivenda en Pazos que podemos destinar a vivenda de aluguer. Sabe canto fai falta para reformar esa vivenda? Constantino Maseu sabémolo. De onde sacamos os cartos? Facemos como facía usted antes, contrata obras e non as paga. Facemos así, tiramos para diante, como o parque infantil e como moitas máis cousas que usted deixou aquí. Contrata, depois xa virá outro que pague, se non pague, xa arreglarei eu. Seguimos así. É usted quen está creando esta alarma de vivenda. Cando queira vostede, se queira, acompaño, paseamos todo o Ponteceso, que creo que o coñezo mellor que usted, e vamos ver cantas vivendas hai desocupadas en Ponteceso. Usted amaseu. Vámoslo ver. Enumerolles desde a avenida Eduardo Pondal 2 hasta os 60 picas que hai vacías. E polo lado impar igual. Por exemplo. Entonces, se quere facer política con isto, faga, fixemos ben o procedimento, avisamos aos afectados, pode consultar con eles, se o fixemos ou non fixemos, as alegacións que presenta a afectada, pedimos un informe á traballadora social, témolas que desestimar e acabas adxudicando correctamente a vivenda que lle toca. Entón, nós vamos a votar a favor desta adxudicación desta vivenda, porque creemos que seguimos o procedimento ao pé da letra. Moi ben. Xosé Manuel, quere ter outro turno? Non, simplemente, a ver, eu me pregunto, en ningún momento falamos de que fixeron vostedes o procedimento ao pé da letra. O que está claro, para a miña forma de ver, é que a xente non soubo desas vivendas. Por que? A prova está que hai unha soa persoa apuntada. Por lo tanto, algo pasa. E, por certo, esta persoa que xoga a fútbol. Sí. É o que penso. Quereme dicir algo con eso? Non, que é o que penso, non sabe quen era. É o que fai tamén, o que vai, fui varias veces, non? De Rei Mago nas cabalgatas. Sí. É por saber. Nada máis. Fátima ten... Roberto, Juan, Xosé Lois, volve a ter turno da palabra. Moitas gracias. Moi ben, pois a parte dos comentarios para min acertados que fixo José Manuel, que para min son relevantes, eu odio que se comenten a situación persoal de persoas concretas no pleno, vale? Total, é algo público, incluso se grava e se proxecta,
Pero sí que teño que decir que a persoa que vostede falou, que di que os fillos xa son maiores de idade, pois eu creo que todos nos coñecemos en Ponteceso, vale? Están estudiando fora, vale? E sabemos o que custa ter un fillo estudiando fora unha carreira universitaria, vale? E outro que pode ter unha carreira acabada, pero ou están desempregados ou non teñen uns ingresos, digamos, moi bons, ou non teñen un emprego a tempo completo, nin uns ingresos, como moitas persoas xóvenes hoxe en día, que non teñen uns ingresos que lle permitan afrontar un alugueiro ou unha hipoteca, vale? Por que hai que votar en contra? Vostede fala de que non ten cartos o Concello para rehabilitar. No ano 2020 dedicábase moito menos diñeiro público á vivenda, de feito a Xunta non facía ninguna vivenda, nin promovía ninguna vivenda pública, e fixéronse esas dúas. O ano pasado, a Xunta de Galicia, polo menos, anunciou que invertiu 241 millóns de euros en políticas de vivenda, Ponteceso cero, e este ano, 2026, ten orzamentados 350 millóns de euros en políticas de vivenda. A ver, eu creo que cando hai interese por promover a vivenda, pódese facer. E sobre o que vostede de que hai moitas vivendas baleiras en Ponteceso, supoño que tamén en Corme, en outros lugares, en moitas aldeas, pois eu preguntaría que fixo o Concello de Ponteceso, que políticas levou a cabo para promover ou para incentivar a que se aluguen esas vivendas. E recordarlle o que lle dixemos cando falamos da moción de vivenda que vostedes rexeitaron, que moitas vivendas son de aluguer de temporada. Só se alugan para o verán, Semana Santa, vacacións, etc. Claro, iso non permite a unha familia como que agora vai a perder o acceso a esa vivenda, non lle permite alugar esa vivenda porque non é unha vivenda que se alugue os 12 meses do ano. Entonces, nós pedimoslle que reflexione, puxémoslle de exemplo o punto anterior, onde acertadamente levou a cabo unha reflexión, que agora reflexione tamén sobre si de verdade hai que rectificar e intentar que parte desos 350 millóns de euros que di a Xunta que inviste en vivenda pública, que se invisten tamén en Ponteceso. Non temos por que ser dos únicos que non teñen ningún proxecto de vivenda pública nin protexida. Moi ben. Se algo ten isto é que dentro dun ano habrá algo que nos juzga a todos, especialmente a min, supoño, e a xente dirá se fixemos ou non fixemos. A xente é sabia e poderosa, ten unha arma letal, que é o voto. A xente ten que votar a quen queira votar. E ojalá voten con cabeza a quen eles estimen. Se estiman que eu teño que marchar mañán, perfecto, eu vou marchar ca cabeza moi alta, traballando hasta o último minuto. Algo que usted recorda todos os días que non traballo. Pois, traballando hasta o último minuto. O recurso que ten o Concello de Ponteceso é o que ten. Donde se administra ese presupuesto depende do equipo de goberno. Depende das decisións do equipo de goberno. E, despois, recórdelle que se quere xogar a política autonómica, ten que facer, arrancar para Santiago e facer política autonómica desde o Parlamento. Eu non me interesa para nada os datos de vivenda da Xunta, nin os datos de vivenda do Goberno Central, porque os podía comparar ahora en 0, se entro nas redes sociales ou en calquer buscador que me dé o dato, e non lle ando con esas tonterías. Eu falo de Ponteceso, do que son capaz de facer un Ponteceso. E o proxecto de Ponteceso neste momento dirige o equipo de goberno que está aquí ao frente. Cando este estivo, dirigiuno por donde este quixo. Entón, ten que respetar, entendo que non este de acordo, pero ten que respetar, polo menos, que as nosas decisións vaen en determinado camiño. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Terceiro punto do orden do día, señor secretario, o punto 1.4, perdón. Para facer constar que a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno reunida 1 de abril de 2016 dictaminou sobre o seguinte asunto: aprobación do dictamen para a aprobación inicial da agrupación voluntaria do Concello de Ponteceso e do Concello
Concello de Coristanco para o mantemento en común do posto de tesorería. Ben, Pasamos a votación do asunto, tendo o seguinte resultado: 3 votos a favor do Partido Popular, adiante con deceso Partido Galego e unha abstención no PSE e a PSOE, quedando, polo tanto, dictaminado favorablemente para levar ao pleno. ben, o que traemos ao pleno é o seguinte tema. O Concello nuns meses vai ter a xubilación dunha persona que neste momento, de forma temporal, desde fai uns anos, está ocupando a plaza de tesoreiro. Reunidos con intervención, tomamos a decisión que é o momento de empezar a preparar a plaza de tesorería para sustituir a esa persona. O Ayuntamiento de Coristanco está na mesma situación. Séntanse as dúas corporacións, séntanse as dúas interventoras e propoñemos o compartir unha tesorería conxunta, donde sea de forma alterna 3 días en Coristanco, 2 en Ponteceso e a semana seguinte 3 en Ponteceso e 2 en Coristanco. Donde cada ano ese convenio poda ser roto por calquera das partes. Entón, propoñemos agruparnos co Concello de Coristanco para o posto de tesoreiro e procedemos á votación, ou ao debate. José Manuel, ten turno da palabra. Nada que decir. Fátima, Nada. Roberto, Votaremos a favor. Juan, Xosé Lois ten uso da palabra. Moitas gracias. Moi ben. Nós queríamos preguntar ao señor alcalde se esa persoa que di que vostede que leva tempo utilizando ou desempeñando o posto de tesoreiro, pois agora, cando se nomee o novo tesoreiro compartido, pois nos queríamos, estábamos interesados por saber se esa persoa, ese traballador municipal, vai manter as súas retribucións ata o día da súa xubilación, é dicir, as retribucións actuais. É o tema, en primeiro lugar, que nos preocupa neste momento. Ben. É un tema que, antes de responderlle, falarei no que a interventora, que non teño que falar. Vale. De todas as maneiras, alégrome de que usted se preocupe polo personal deste Concello cando este lle fixo o que lle fixo este personal do Concello. Municipales para o monte, grabacións a empleados, amenazas, detectives, eso todo fixo usted aquí neste Concello. E agora ben, resulta que traer a debate que chegamos a un acordo co Concello de Coristanco para ter unha plaza en común, eu responderlle se lle vou a garantizar a esta persoa o salario que ten. Mire, eu nunca na miña vida lle fixo un daño a nadie. Nunca. E non vai ser Fernando Nalla a primeira persona que eu lle faga daño. Sei que a interventora, mas eu, nese sentido, e falámoslo cos nosos socios de goberno, pensamos o mesmo. Vale? Entón, está ben que faga esta acción política para quedar ben diante de todo o mundo, pero nós tamén pensamos, Nós tamén pensamos nas persoas. E non vamos a unha persona que está un ano de xubilarse, fastidiarlle a súa pensión, poderlle afectar a súa base de cotización ou facerlle daño no personal. Non se preocupe, non estamos por hora tolos, como estuveron ustedes fai 4 anos. Non estamos tolos. Procedemos á votación. Ben, Votos a favor? por favor, podía ter o segundo turno? Sí. Moi ben. Non quere responder afirmativamente a que vai a manter esas retribucións, vale? Que é o que nos interesa saber. Pero, bueno, polas palabras que vostede di, aparte dos ataques, que eso xa é algo normal e corriente, vale? É algo xa do día a día, pero dá a entender que sí, que a intención do grupo de goberno é manter esas retribucións hasta a súa xubilación. Entón, pois nós queríamos decir que nese caso votaremos a favor, vale? Creo que podía ter preparado este tema tamén, pois, ou pedir un pequeno receso do pleno para falar co interventor, a ver, podía facer moitas cousas para decir
ese compromiso que sí, que vai a manter as retribucións. Pero, bueno, como das súas palabras para nós se desprende que sí, que vai a manter hasta a súa xubilación, as súas retribucións, pois nós imos apoiar esta iniciativa porque é unha obriga legal ter un tesoureiro con habilitación, digamos, do Grupo A. E como é unha obriga, pois nós temos que intentar entrar no que están facendo o resto dos concellos. E se é compartindo o gasto con outro concello, moito mellor. Vostede antes falou do tema de que non traballa. Ben, o meu ataque a que o alcalde e o grupo de goberno non traballa ven polo empeño en non facer a festa marisqueira de Semana Santa. E ter unha Semana Santa con un tempo como que tuvemos espectacular, sin ninguna iniciativa por parte do goberno para encher Ponteceso. Vai nese contexto. Vostede sabe, porque falamos varias veces no pleno deste tema. Pero neste caso imos votar a favor. Ben, Xosé Lois, eu non me dedico a facer chamadas ás espaldas do alcalde aos empregados municipales. Non quería sacar este tema. Non o quería sacar. Eu non teño necesidade de mostrarlle a ningún empregado deste concello quen son. Non lle teño, porque non lle fixo un daño a un solo empregado deste concello. A ningún. Non teño que andar ás miñas espaldas facendo chamadas. Oye, vanche a garantizar a productividade. Oye, vanche a facer isto. Oye, que estou aquí, que estou... Eu non necesito eso, señor Xosé Lois. Sabe por qué? Porque eu fixe un nomamento, vale, dunha persona que ejerce unhas funcións similares ás de jefe de personal e presentame a productividade todos os meses. Eu firmo, porque creo no meu equipo. Non nos ando atosigando, non nos ando poñendo detectives, non nos ando amenazando. Non amenacei a ningún empregado do Concello, non necesito amenazar a ningún empregado do Concello. E nós temos o sentido común, creo que, como a calquer persona das que estades aquí, que a coherencia é suficiente para non perjudicar a nadie. Entón, que usted que queira xogar este xogo, bueno, ataques, non sei xa que responderlle eso, vale, non sei que responderlle eso. Eu limito-me a responderlle ao que usted lanza. Usted quere lanzar o seu discurso e quere que nós, que de alguma maneira traguemos con todo eso que usted está dicindo continuamente, día tras día, que se non traballo, que se a festa marisqueira, que se outro. Mira, xa me dá igual. Xa me dá igual. Entende? É que me dá igual o que pense usted de min, o que diga de min, o que transmita de min por aí adiante. Eu sí que podo ter que o que lle teño que dicir, digolle de frente. O que lle teña que dicir, te ben tranquilo, que vou ir de frente, non vou ir pola espalda. Non ten falta de andar chamando as portas por detrás, de andar preguntando por unha cousa, por outra. Non. Veña a min directamente, pregúnteme. Vale? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto 1, punto 5, señor secretario. Ben, para fazer constar que a Comisión Especial de Contas reunida 1 de abril de 2016 dictaminou sobre o seguinte asunto: aprobación do dictamen de aprobación do orzamento municipal por ano 2026. Pasouse a votación do asunto, tendo o seguinte resultado: votos a favor 3, do Partido Popular, adiante por Ponteceso, do Partido Galego, e unha abstención que se da a PSOE, quedando, por lo tanto, dictaminado favorablemente para levar o pleno a corporación. Ben, vou explicar o que intentamos comprimir e intentamos redactar neste proxecto de orzamento municipal para este exercicio 2026. Intentamos con esta memoria explicar o contido do proxecto de orzamento municipal do Concello de Ponteceso para o ano 2026, así como sinalar as principais modificacións respecto ao orzamento que está vixente de conformidade co artigo 168.1 da Lei 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais co artigo 18.1 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo primeiro do título 6º
da Lei 38/1988 do 20 de decembro reguladora das facendas locais en materia de orzamentos. O orzamento que presentamos ascende a cantidad de 6.684.146,23 euros de ingresos e 6.684.146,23 de gastos, polo que o orzamento está equilibrado. Este orzamento lévanos ao obxectivo principal de ser o máis realistas posible, revisando todos os dereitos e todas as obrigas consolidadas de anos anteriores, co obxectivo claro de refletir unha tendencia baseada única e exclusivamente en datos obxectivos e contrastados de ditos anos. O noso obxectivo seguirá sendo o mesmo, reducir a débeda municipal, que estaba dotada no pasado exercicio cun importe de 311.462,012. Amortización e intereses. E no exercicio 2026 con un importe de 151.184,24, que non será outro que o PAI, Plan de Aforro e Investimento e Xuros Bancarios dunha sentencia judicial. Tal e como fixemos no exercicio anterior, onde a débeda financiera quedou totalmente amortizada, agora seguiremos co mesmo obxectivo, co préstamo PAI, que mantemos coa Diputación da Coruña intentando manter claro o obxectivo de buscar débeda cero e poder ter máis capacidade de investimento e seguir apostando polo gasto social. Facemos unha aposta clara polas persoas. Buscamos manter servicios básicos, como a axuda no fogar, para o cuidado das nosas persoas maiores. Seguiremos apostando e sumando as actividades de maiores que xa están realizándose por todas as parroquias, para que o día a día das nosas persoas maiores mellore sen necesidade de ter que salir das súas aldeas. A nosa aposta decidida a seguir sumando casas do maior. Xa temos 3 e continuaremos co obxectivo de seguir sumando. Sumamos xa 15 plazas en contornos rurais, conseguindo que estas persoas poidan dormir nos seus domicilios e poidan estar unha boa parte do día en compañía e atendidas por persoal cualificado. Tamén melloraremos este ano coa primeira comida de maiores a todas as persoas maiores de 65 anos do noso concello. É o obxectivo do equipo de goberno seguir apostando pola conciliación e unha vez iniciado o servicio de madrugadores, o que fixemos foi licitalo co obxectivo claro de mantelo no tempo e seguir sumando familias que crean nesta ferramenta tan importante para manter o territorio que as nosas persoas mozas crean no rural e tamén que se pode ter unha familia e traballar ao mesmo tempo. Os servicios sociais representarán un 15% do noso orzamento municipal. Polo que respecta aos investimentos, este ano aumentámolos con un importe de 916.960,62, o que supón un 13,72% do importe do orzamento. Seguimos apostando polo rural e, polo tanto, volvemos a reter o crédito de testimonio con un importe de 331.209,08 e esperamos que este sí que sexa o ano donde se licite a obra e que acaben sendo unha realidade. Nesta mesma parroquia compramos polo importe de 4.040 euros a parcela do futuro aparcamiento do campo da festa e tamén a mellora do acceso a Carballido con un investimento de 50.000 euros. Con estas 3 accións pretendemos saldar unha débeda histórica coa parroquia e co todo o seu contorno. Outros dos proxectos do rural é a aposta clara por Bardallo, onde imos invertir 138.763,38 en abastecemento, algo moi demandado pola veciñanza dese núcleo. Volvemos a apostar por Pazos e dotaremos 54.148,85. En Brantoas dotaremos con 40.000 euros máis a modificación do orzamento do saneamento de Brantoas, da baixo, xa que a revisión de precios desa obra obríganos a dotar de máis importe dito proxecto. Tamén en Corme apostaremos polos núcleos, coa compra dunha propiedade importante para acceder á zona portuaria e así poder resolver un problema histórico a zona da Plaza de Ribeira e das instalacións portuarias. Tamén dotaremos de 43.472,45 o convenio de Augas de Galicia para a Rúa Voluntariado e de 6.072,66 o modificado do proxecto da Rúa Xeral Morelle Campiño. Por último,
Achegaremos 17.176,64 ao Fondo de Compensación Medioambiental para comprar un camión de obras para o servicio para o Concello, con un importe de 50.951,65, e así poder ter un vehículo novo e deixar de pagar continuas averías do actual. Todo este aumento en investimento é, sobre todo, gracias á decisión deste Goberno dos últimos anos de amortizar créditos, o que nos dá máis capacidade de investir, xa que nos libera de crédito que antes se destinaba a pasivos financieros e que agora ten un destino claro, que non é outro que investir. Investindo, pensando que servirá para mellorar infraestructuras imprescindibles para a veciñanza e así poder cumplir promesas que levan demasiado tempo atascadas e atrasadas. En deporte, seguiremos apostando polo mantemento das instalacións deportivas municipais, como fixemos no último ano co campo do fútbol do Cairo. En cultura, a gran aposta será a asinatura do convenio coa Fundación Eduardo Pontal, que gracias ao gran apoio da Diputación da Coruña nos axudará a ter unha programación cultural máis relevante e nos consolidará ao mesmo tempo nun evento de tanta importancia para todo o Concello de Ponteceso como son as Festiletras. O noso apoio ao comercio local seguirá existindo con dúas novas campañas. A primeira será en torno a mitade do ano e a segunda no Nadal. O obxectivo non é outro que de seguir apoiando o comercio e xunto coa chega da Consellería de Emprego, intentar sacar adiante esas dúas pequenas campañas e que supoñan esa pequena axuda a todas as persoas autónomas do noso Concello, sumando os investimentos en novas plazas de aparcadoiro e novas zonas azuis que nos axudarán a dinamizar o comercio local tan necesitado de axuda. Redato ora por capítulos o orzamento. Orzamento de gastos. Capítulo 1. Gastos de personal. 2.396.591,40. Gastos correntes. Bens e servicios. 3.073.039 euros. Capítulo 3. Gastos financieros. 29.000. Capítulo 4. Transferencias correntes. 142.470,97. Capítulo 6. Investimentos reais. 916.860,62. E capítulo 9, pasivos financieros, 126.184,24, que dan o total antes anunciado de 6.684.146,23. No orzamento de ingresos, impostos indirectos, capítulo 1, 1.610.246,60. No capítulo 2, impostos indirectos, 201.000. Capítulo 3, tasas, precios públicos e outros ingresos, 556.600. Capítulo 4, transferencias correntes, 3.625.963,21. Capítulo 5, ingresos patrimoniais, 399.794,01. Capítulo 7, transferencias de capital, 290.542,41. Total de orzamento, 6.684.146,23. Isto é o que tiñamos que explicar do orzamento. Esperemos que sea un orzamento xusto. O que sí, agradezco á interventora todo o seu esforzo, a multitud de horas que pasamos, e disculparme diante da xente, non somos capaces de chegar a todos os lados, pero o que sí creo é que estamos facendo un presuposto que é real. Seguimos nunha tendencia moi similar a de anos anteriores. Non andamos inflando o presuposto. Creo que iso ten que verse como algo positivo e un camiño que ten que seguir no futuro. Nada máis. Xosé Manuel, ten turno da palabra. Ben, gustaríame para empezar decir que está ben que alabe o seu orzamento, pero que deixe xa dunha vez de remexer no pasado. O pasado pasou xa. Está todo o tempo que o mundo antes era un desastre e agora somos a hostia. Ben, según a lei, vostede debería ter xa a liquidación do orzamento do ano 2025. Díxome que me iba a mandar, pero non fixe unha reunión curiosa cos grupos independentemente
e non sei nada desa liquidación do orzamento e era interesante para poder falar. En principio, fala vostede de que ten unhas inversións de 916.860,62 euros. E a pregunta pois é bastante clara. Que pasa con Ponteceso a Trave? Non existimos. É dicir, aquí levamos 4 anos nos que o Concello pois parece ser que non, como non ten, digamos, o cacique de turno cada aldea que para dicirlle as cousas, pois en Ponteceso a Trave non existimos. Volve a estar outra vez con nada de orzamento para facer inversións. Estamos falando de 1 millón de euros, ainda que podía engañarse e dicir, bueno, pois temos 15.000 para, eu que sei, para calquera cousa. En canto a mirando o tema das aportacións, hai unha curiosa que non entendo moi ben, que pon aportación de entidades privadas á festa do Maior. É dicir, se é unha aportación de algunhas empresas, deberían estar as empresas ou o que sexa, porque na seguinte, a aportación da festa do Percebe de 1.500 euros pon a banca. E isto parece como se fora pecado aportar as 12.600 euros á festa do Maior. Que, bueno, xa despois falaremos tamén desto. E despois, nas subvencións ás festas, non entendo por que hai dúas subvencións para a Comisión da Barquiña, unha de 3.000 e outra de 5.000, e outras 2 subvencións para a Festa do Faro, unha de 3.000 e outra de 3.020,37, ademais con números raros. E vostede, cando tuvemos unha reunión de transparencia, recordo, e falaba de que nos parecía que para a Festa da Barquiña pois se aportara o Concello 12.000 euros, 12.000, dito claramente, 12.000 pavos, dixo así exactamente. E non están os 12.000 pavos, pero que non se trata de unha cantidade ou de outra, trátase de que se comprometa o Concello como Concello a involucrarse na festa, é dicir, non é a festa de Ponteceso, non é involucrarse e ir na procesión. Están mirando como se dixera cousas raras, non sei. Estáme pedindo, señor interventora, para matizar o que este está dicindo, porque debe ter un presupuesto distinto noso. Non sei se hai un error, pero a Asociación Cultural Nosa Señora do Faro, según a base nominativa /32, ten un importe de 3.000 euros. A ver, o que a mesa que lle copia, non sei, saquelle... Pode haber un erro, pero entón é un erro, É que hai dúas, están todas as asociacións, e en concreto pon Comisión da Barquiña 3.000 e depois Comisión da Festa Barquiña 5.000. E de Brantos pon unha de 3.000 e outra de 3.020,37. E non entendo, por iso pregunto, que non entendo o que significa. E perdíme un pouco, perdón. Siga, vou comprobar e digo algo antes de rematar o pleno. Ben, podíamos falar de moitas causas das partidas distintas, da cantidade de cartos que se gastan en publicidade ou o que sexa, pero eu, na reunión que tive con vostede, pregunteille que pasaba coas obras do alcantarillado en Brantoas e en Niñóns, e dixe vostede que non sabía absolutamente nada, e entonces preocupeime. E foi unha diputación, por certo, atenderonme dun xeito maravilloso, explicaronme todo, e no ano 2023, ainda non estaba vostede no goberno, aprobouse un plan adicional
por 803.000 euros para digamos, facer o que sería, a primeira parte estaba en Brantos de Avexo, estaba en outra, no anterior plan, no plan normal, e despois era no plan adicional 803.000 euros para Niñóns e para a segunda parte de Brantos. E entonces, en ese plan adicional, pois estaba todo ok, estaban todas autorizacións da Xunta, de Patrimonio, de Augas de Galicia, pero ali aparece que quedou arquivado. E a pregunta, pois, non... A ver, estamos intentando, creo eu, deberíamos estar intentando, polo menos, que digamos, as infraestructuras básicas, alcantarillados, auga, vayan para diante en todos os lugares, e aí quedou como parado. Non sei o porqué, non sei cal é, digamos, sei que unha parte que eran 460.000 euros pasaron, no ano xa estaban vostedes gobernando, pasaron a gastos correntes, é dicir, volvemos a aquelas épocas doradas na que todo o mundo estaba en contra dos gastos correntes e que había que facer obras, e agora, pois, sin mirar para ninguén, agora pois resulta que aparecen como gastos correntes, 450.000 euros do plan adicional 2023. Entonces, eu procuraría... Ten que ir terminando. Vale, de acordo. Acabei. Non quero que me bote fora. Vale. Agora, antes de seguir usted, Fátima, vai aclararlle a interventora as cantidades para que teña as cantidades correctas e poda quedar claro para todo o público. Claro. Sí, xa están aquí. Aparecen duplicadas, por un lado, está a Comisión de Festas da Barquiña e por outro lado a Comisión de Festas do Faro. En un lado aparece 5.000 e 3.000, en outra aparece 5.000 e 3.020,37. Se nos vamos ás partidas de gasto, o importe correcto que se correxirá no ditame, e despois paso ao secretario, a Comisión de Festas da Barquiña son 5.000, que é o que aparece nas aplicacións orzamentarias, e a Comisión de Festas do Faro 3.000. Vale, aparecen duplicadas, debeu quedar do ano pasado, non sei, vai las cifras, pero comprobadas coa desglose de gastos, nas partidas son Festas do Faro, a Barquiña 5.000 e Comisión de Festas do Faro 3.000. Eso que está contido no orzamento. Ben. Bueno, pido error. Non te preocupes. Fátima, ten turno da palabra. Perdón? Vale, Roberto. Adiante, por Ponteceso, vai votar a favor da aprobación do orzamento municipal para o ano 2026. Valoramos positivamente a xestión orzamentaria efectuada polo Grupo de Goberno durante estes casi 3 anos de goberno. Temos claro tamén que hai moito que mellorar, pero tamén temos moi claro que a situación económica do noso Concello cada día é mellor, e iso débese ao bo traballo en materia económica efectuado pola interventora do Concello e o Grupo de Goberno. Neste momento quero resaltar os acordos alcanzados en materia de investimentos co alcalde de Ponteceso, que se reflexan no orzamento, así como os proxectos en común que compartimos para Ponteceso, que espero sexan unha realidade a curto prazo. Adiante por Ponteceso vai continuar apoiando orzamentariamente e políticamente este goberno durante o que resta de legislatura, a fin de garantizar a estabilidade institucional e orzamentaria do noso Concello. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado, ten a palabra. Xosé Lois, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, vostede dixo antes que o PSOE viña aquí facer política do Parlamento. Ben, nós queremos que os 350 millóns de euros para a vivenda en toda Galicia non son política do Parlamento. Eso é que Ponteceso quere ter unha parte desos 350 millóns de euros que orzamenta a Xunta para Ponteceso. E nós queremos que é algo fundamental, non é accesorio. Mire, necesitamos vivenda protegida, pero que necesitamos, por exemplo, ver se podemos axudar
aqueles edificios, aquelas comunidades que teñen edificios sin ascensor, que son moitas en Ponteceso e tamén en Corme, porque moitas están ocupadas por persoas maiores que se non teñen acceso a un ascensor, pois van a ter que marchar do seu domicilio. Vale? Por eso lle pido que se tome en serio o tema da vivenda, que é algo moi importante e algo que vamos a estar toda a legislatura insistindo nunha política de vivenda. Moi ben, falando do orzamento en concreto, pois a nos chegaron os dous PDFs, orzamento 1 e orzamento 2, pero non había informes de intervención, vale? Documentos que son esenciais na conformación do orzamento, nós non duvidamos de que estean no expediente, pero sigue insistindo o alcalde en non dar un acceso telemático á totalidade do expediente. E que Ponteceso foi punteiro en moitas cousas, vale? Sempre fa unha visión crítica do Ponteceso das dúas pasadas legislaturas. Eu quero lle recordar, por exemplo, unha obra que se fixo como acceso do Petón aos Seixos en Tella. Foi unha obra que cambiou bastante a realidade do acceso á parroquia. Pois como se fixo esa obra, pois cediuselle a Xunta de Galicia o Centro Médico e o PAC de Ponteceso. Eso supoñía da orde de 100.000 euros ao ano de gastos. Era un edificio que se estaba deteriorando. Conseguimos que a Xunta asumira ese gasto e a partir de aí pois renovouse e agora pois ven hoxe unha moción do PSOE para seguir pedindo investimentos, neste caso unha ambulancia medicalizada. Entón, non vamos a ser todo tan negativo sobre o pasado e imos analizar dunha forma un pouco crítica o orzamento coa pouca información que temos, porque non temos acceso á totalidade do expediente. Ben, vemos que os impostos directos suben un 5,4%, 82.000 euros. Entón, ou é unha previsión inflada ou é que de verdad lle van a subir os impostos aos veciños, 82.761 euros. Na parte de taxas, tamén vemos unha subida dun 12,4% con respecto ao último orzamento, que son 61.570 euros, a diferencia entre as dúas partidas. Fala algo de que van a aumentar os ingresos por vados e que vai aumentar o copago das familias, os cartos que teñen que aportar para ter o servicio de axuda no fogar. Nos temos medo de que, se iso é unha previsión inflada, ou si que se vai a prexudicar os veciños nesos 82.000 euros de subida, por un lado, e 61.000 euros polo outro. Ben, novamente teño que decir que a intervención de José Manuel de Apin para mí foi moi acertada. A ver, nos vemos que faltan moitos investimentos en Anllóns, en Cospindo, incluindo a metade da capital de Ponteceso, a outra metade pertence a Tella. En Tella tampouco vemos investimentos, en Languirón, en Nemeño non aparecen nomeados, aparece Brantuas pero non aparece Niñóns. E, por último, tamén Tallo e Xornes, dúas parroquias que teñen moita extensión e non aparecen nomeadas. Eu aquí, alcalde, quereríalle preguntar directamente o investimento que dixo que iba a facer en Anllóns ou que se iba a facer da metade do saneamento non aparece no orzamento. É porque é unha obra que vai asumir a Xunta ao 100%, cando se vai a licitar, cando vai a empezar, a ver se nos pode informar, porque é algo que é esencial, avanzar nos proxectos de saneamento, non só cara a Graña, Lestimoño, a Bouza, Carballido, senón pois tamén o saneamento de Anllóns. É unha parroquia que nesta legislatura, quitando a mellora do local social, pois non viu ningunha obra. Fíxese vostede o que foi a reparación da Ponte da Garga, todas as melloras viarias que se fixeron en Anllóns, tanto nos núcleos urbanos como incluso nas pistas da parcelaria, que se fixeron varias obras de mellora. Nesta legislatura, Anllóns clama por obras viarias, que non hai. O saneamento era unha oportunidade de, polo menos, onde se pone o saneamento, reparar iso. Ben, remato, un minuto. A auga de Bardallo. Nós fixemos reunións veciñais con presencia de alcaldesas e deputadas da Diputación, e reclamamos auga para Bardallo, pero tamén para Ourada e para Limiñoa. Celebramos que vai a auga de Bardallo e tamén pedimos concreción sobre as outras dúas parroquias.
Agradecemos que se inclúa o incremento retributivo aos empregados públicos que se aprobou no Parlamento de España co apoio de todos os grupos, todos, agás Vox. E iso é moi importante que se inclúa neste orzamento esa previsión retributiva. Tamén agradecemos a aportación da obra das sendas. Sei un minuto que me pediu a maiores, acabouse. Responder rápido. Normalmente, eu, cando digo que vou facer unha cousa, fago. Saneamento de Anllóns terá unha dotación este ano do pos complementario, tal como dixo. Vale? Tal como dixo. Respondendo a José Manuel, ten toda a razón do mundo, eu tamén estou preocupado, Ponteceso debería de ter máis inversión, pero teño que comprometerme a dotar 331.000 euros da senda de Listimoño, que non debería ter que dotar se a senda estuvera licitada como tiña que haber estado licitada o ano pasado. E iso teño claro que non é culpa do Concello, porque esa licitación tiña que haber sacado un organismo que chaman de Diputación da Coruña. E iso, ahora mismo, lástranos tremendamente o presupuesto, porque de 900.000, un tercio ten que ir para esa obra. Son consciente que Ponteceso é o gran perxudicado do meu mandato. Asumo eu iso. Asumo iso. Falei no outro día cos meus compañeros de goberno, son eu culpable desa situación. Pero son culpable, non como din algúns, son culpable porque Bardallo non ten agua, Anllóns non ten saneamento, levamos agua a Gusín, levamos agua a Lengueirón, levamos agua a Vila de Suso, estamos levando agua a Pazos, vamos levar agua a Couto. Son conscientes de que claro que estamos fallando en Ponteceso. Son o primeiro, estamos intentando facer moito menos do que merece Ponteceso. Pero o diñeiro é o que hai. Non hai ningunha partida inflada. Vostede dixo, os impostos directos do ano pasado é a mesma cantidad que o deste ano. 1.610.000. O mismo. Clavado. Entón, dedicámoslle moitas horas, pode estar ben ou mal, seguro que ten erros o orzamento, seguro que os ten, seguro que non somos capaces de ir máis rápido. Eu creo que, agradezo as palabras de Roberto, estamos esforzando a tope, estamos traendo cantidad de recursos de outras administracións, firmando convenios como nunca se firmou aquí. Entón, eu que lle pido a xente que entenda que a situación é a que é que intentaremos ir o máis rápido posible, é que se este último ano que queda aquí podemos, Ponteceso vai a ter inversión. Sin olvidarnos que sin ter inversión, e ten usted razón, José Manuel, moi pouca inversión en Ponteceso, sin ter inversión, desbloquearonse situacións dos aparcamentos que estaba totalmente bloqueada, todo o mundo é consciente que fai 3 anos a pico viñas a Ponteceso e non se podía aparcar nas zonas que hoxe se pode aparcar, empezamos a traballar un pouquiño na línea azul, chegamos a acuerdos con veciños para que nos cederen as súas parcelas, entón creo que é verdade, pero creo que tamén é entendible que tamén as aldeas teñen que ter inversión. E Corme, que sí que é verdade que está levando moita inversión, está levando inversión porque Corme está que se cae. Díxeno multísimas veces, con estas 3 palabras, está que se cae. Abastecimiento tocado, saneamiento tocado, por todas as calles. Entón, claro que estamos metendo moito recurso en Corme, pero estamos metendo moito recurso en Corme porque Corme necesita meter ese recurso. En canto á Comisión de Transparencia, vou levantar a acta, teño claro que dixo 6.000 euros para a Barquiña. Teño claro que pidín opinión de 6.000 euros. Vou levantar a acta, se me equivoquei, e dixo 12.000, pedirei disculpas públicamente. En todo momento, Roberto, Juan, están nas conversas comigo, que a Barquiña falábamos de intentar chegar a 6.000. Non poidemos e tomamos que deixar en 5.000. Vale? Eso, se dixo en 12.000, é Romeu. Está claro. Pero, en todo momento, a nosa idea era intentar chegar a 6.000 que a Barquiña. Nada máis. Procedemos á votación. Xosé Lois ten uso da palabra. Algún máis quere uso da palabra? José Manuel? Fátima?
Roberto. Xosé Lois, volve a ter 3 minutos. Moitas grazas. Ben, antes iba a rematar a miña primeira exposición, a parte das preguntas que lle fixemos, o tema del testimonio. Evidentemente, púdose facer antes, pero os retrasos son máis achacables ao Concello, que é a Diputación. O que lle podo decir é que a Diputación da Coruña ten unha maquinaria de licitación que non para. Todos os días está publicando obras, e esta obra que ten casi 1 millón de euros de inversión provincial, pois tamén se vai a publicar. Nós estamos seguros de que non vai a tardar. Eu creo que en vez de estar lamentándonos por ter que aportar esos 300.000 euros cando é unha inversión de máis de 1 millón, o que tiñemos que estar facendo é planificando que imos facer con esa obra. É dicir, cando vaya o saneamento pola estrada provincial, pois tiñemos que estar pensando, imos facer un pequeno proxecto para conectar as casas do núcleo de Lestimoño a esa tubería que pasa pola avenida, porque senón só van a ter saneamento as casas que están á beira da estrada. Carballido, vaise facer agora unha obra viaria moi necesaria, porque Carballido necesita moitísimo investimento, Cerezo tamén, as pistas que non se asfaltaron. Tiñamos que estar pensando tamén en como se pode conectar o saneamento, xa que imos ter unha tubería que vai pasar pola avenida, que vai chegar casi hasta mesmo a Graña. Entón, eu creo que temos que estar xa falando non do futuro, do presente. E cando vostede me quitou o dereito á palabra, pois iba a dicir que nós imos votar a favor deste orzamento tan só con que vostede, nun orzamento de 6,68 millóns, nos faga unha pequena concesión, que é que se comprometa a licitar a reforma do Plan Xeral. Non é unha cousa que levamos toda a legislatura insistindo, hai moitas persoas maiores, hai moitas persoas con discapacidade, hai moitas persoas que queren facer unha vivenda en Ponteceso ou que queren ampliar a súa explotación ou queren ampliar o seu pequeno taller, o seu pequeno negocio, e o Plan Xeral é necesario publicalo para incluir todas esas necesidades, a promoción de vivenda pública tamén, pero sobre todo atender a todas esas alegacións, ata 800 que non foron atendidas no Plan Xeral anterior, unha nova exposición pública. Entón, decímoslle, alcalde, pode vostede nun orzamento de 6,68 millóns garantizarnos ou comprometerse a licitar a reforma puntual do Plan Xeral, a abrir a exposición pública para que a xente poda facer esas propostas de novas delimitacións do solo do núcleo rural, de novas delimitacións en edificabilidade, etc. Ben. Xosé Lois. Unha modificación dunha licitación do Plan Xeral, por favor, explíquelle ao público canto costa. Canto costa esa modificación. Está falando de Xenda de Lestimoño. Está falando xa de futuras e que foi a maneira de gobernar este pueblo últimamente. Anunciades cousas que non acabades de facer. Engañades a xente dicindo que ides facer cousas que nunca facedes. Eu non son así. Eu prometín que iba a Bardallo, vai a Bardallo. Non lle digo aos de Río Torto, non lle digo aos de Limiñoa, non nos engaño, non, fun ali e dei a cara, e dixo, non pode ser, porque teño que facer algo en Anllóns, porque temos que volver a dotar Lestimoño, porque temos que uns compromisos que temos adquiridos. O presupuesto é de 6.600.000 euros, señor Lois. É que se dedican a engañar a xente, coño. Dedícanse a engañar a xente, que lle compren o seu discurso, que lle compren. Non sabe o daño que lle está facendo usted a esta xente, ao pueblo este de Ponteceso. Fai 8 anos que non para de facerlle daño, de non máis que mentir, de dicir auténticas animaladas. E dame igual o que digan que me puxon como un energúmeno como me puxon. Vale, isto é a realidade, eu non veño aquí a mentir.
Vale? E veño aquí a decir, desde un principio, está xente verdade aquí, comprometime con eles, e dei a palabra e vai a muerte. E falei con Roberto, e falei con Juan, e dixeron, pa diante con ese orzamento. Imos gastar 700, casi 800.000 euros no orzamento de levar agua á zona toda de Bardallo e Limiñoa, cando sabemos que non é capaz. Podo facer eu iso, chegar ali a facerlle unha falsa esperanza a xente e dicirlle, non vos preocupedes, que eu vou a facer. E pasa un ano e non o fago, paso 2 anos e non o fago. Fago iso. Eu non anunciei un puente, non anunciei unha piscina olímpica, eu non fixen esas cousas, E farei moi mal as cousas, Fareines fatal. Pero que non fago é engañar a xente, Iso non o fago, E insisto, seguro que temos errores. Pero non xogamos así, Eu non xogo así. Non podo levar a licitación puntual do plano. Non a podo levar porque o presupuesto trae xos aquí para aprobar. E non a podo levar. Vale, son eu o primeiro que está preocupado e gustaríalle podela meter no presuposto. Vale, non se preocupe, que xa estou eu bastante preocupado e bastante problemas teño encima da mesa de xente que me ven con esas historias. Claro que xa sei que teño que facer unha modificación. Vale, cando poida, e se quere creer na miña palabra, que eu sí que teño palabra, eu vou non intentar, pero non o vou anunciar aquí hoxe, cando non teño recurso para facelo. E sei no que non o teño. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Punto número 2.1. Puxemos a fase de control. Pasamos a dación de contas da resolución da alcaldía dende a número 27 do ano 2016 de 19 de xaneiro ata o 31 de marzo co número 219. José Manuel. Repite. Non pasa nada. Doulle conta dos decretos 200 aproximadamente emitidos desde o 19 de xaneiro, a fase de control, o número 27 ata o número 219 e o 31 de marzo. Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, seguinte punto de orden do día, punto 2, número 2, mocións de urxencia. Aquí o Partido Socialista trae unha, dúas, tres, 4, 5 mocións. O RON que ustedes modificaron cando gobernaban. Teño aquí unha dúbida coa votación do orzamento. Podría ser repetir, a favor 7, e logo en contra. Partido Socialista. 3 del Partido Socialista en contra y 1 del Partido Socialista abstención. En do Partido Socialista. Vale, creo que me... También fue lo mismo, también fue la misma votación en el anterior, uno del Partido Socialista se abstuvo. Sí. Podo unha cuestión de orde, podo intervir? Sí, claro. Ben, hai 3 mocións presentadas cunha exposición de motivos e unha proposta de acordos, un rogo que é a lectura dun manifesto, un rogo sin parte expositiva nin votación, e outro rogo que é a lectura do outro manifesto, sin parte expositiva nin votación. Só hai 3 mocións. Perfecto. Está ben o que usted dixo. Primeiro, procedemos a urxencia, a votar a urxencia das 3 mocións que presenta o Grupo Socialista. Votamos a urxencia, como votamos unha por unha, os 3 xuntos. O máis correcto, porque logo se debate, se inclúe, se vota de xeito individual, sería votalas de xeito individual as inclusións para o seu debate e votación. Vale, votamos primeiro a urxencia da moción 1 do Grupo Socialista. Xosé Lois, pode lela para votar a súa urxencia. Moi ben, moitas gracias. Ben, a nosa primeira moción, das 3 que nos permite o regulamento,
fala de solicitar á Xunta de Galicia a dotación dunha ambulancia medicalizada na comarca de Bergantiños e na Costa da Morte. Falamos de que a comarca de Bergantiños, da cal o Concello de Carballo é o núcleo central e de maior poboación, aglutina a máis de 70.000 habitantes, 31.000 delas no municipio de Carballo. Sen embargo, pois é unha comarca moi descentralizada no que é na súa distribución de población e un gran volumen de actividade industrial. Ten un gran volume, sobre todo no polígono de Bertua e tamén no Parque Empresarial de Tella e na Laracha, que tamén hai un gran volume industrial. Ben, pois se sumamos todo isto fai imprescindible contar cun servicios de emerxencias sanitarias que estean á altura das necesidades da veciñanza. Os concellos da Costa da Morte levan 25 anos reclamando a dotación dunha ambulancia medicalizada de soporte vital avanzado, SVA, a diferencia das que hai de soporte vital básico, como a que ten a base en Ponteceso. E iso dotaríanos dun maior servicio de garantía para o soporte vital sanitario aos hospitais de referencia, nomeadamente o CHOAC. Ben, de que se trata cando falamos de emerxencias sanitarias graves? Pois falamos sobre todo das doenzas que supoñen a maior causa de morte, os infartos, os ictus ou os traumatismos severos determinados por accidentes, tanto de tráfico como accidentes laborais. Aquí o tempo de resposta é un factor crítico que determina a diferencia entre a vida e a morte ou entre a recuperación total e padecer secuelas irreversibles. Moitas veces hai que ter grandes esperas polas ambulancias medicalizadas e estas fan moitísimos kilómetros porque, por exemplo, a que ten base en Ponteceso, cada vez que ten que ir ao CHOAC e dá a volta, pois pasa máis de 2 horas, a veces incluso 2 horas e media ou 3. O cal obriga a botar man dos medios sanitarios de outras comarcas. Se a isto sumamos que estamos vendo cousas que son abertamente ilegais, como cambiar aos doentes críticos dunha ambulancia básica a unha ambulancia medicalizada no aparcamento dun restaurante en Carballo ou nunha área da Laracha, onde hai un cambio de sentido pola peaxe, pois estamos falando que esta situación non se pode manter. Como reflete moi ben a hemeroteca, nesto a prensa de Bergantiños estáse volcando e da Costa da Morte con este tema, porque é algo moi importante. Vimos facendo tanto o Partido Socialista de Galicia como o BNG reclamando esta dotación durante moitos anos. Ben, pois os acordos a aprobar, se se aproba a urxencia, sería instar a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade e a Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061 a dotar de forma urxente e permanente ao Centro de Saúde de Carballo, de Vimianzo, de Ponteceso. Nos preferimos que sea en Ponteceso, por suposto, ou se a prensa tamén fala de Vimianzo, dunha ambulancia medicalizada con soporte vital avanzado e que preste servizo as 24 horas do día ás necesidades da Costa da Morte e de Bergantiños. Tamén instar a Xunta de Galicia a dotar de forma urxente ao Centro de Saúde dunha ambulancia medicalizada, tamén a área da Costa da Morte, e dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta. Basicamente, esta é a moción que se debatiu outro día na Diputación, aprobouse co voto favorable de todos os grupos agás a abstención do Partido Popular. Ben, procedemos á votación de urgencia. Votos a favor? Ben. José Manuel, Roberto, Juan. Ben. Votaremos a favor desto para que mañán vai usted a prensa e diga que gracias a unha moción do Partido Socialista a Xunta ten que dotar dunha ambulancia medicalizada. Nós somos os primeiros, non teño os datos, faleino antes con Roberto, usted aquí plantea datos, se son reais estes datos que non teño por que dudar deles, penso mesmo que vostede, que a comarca necesita unha ambulancia medicalizada, que os traslados non se están facendo dunha forma correcta, penso mesmo que vostede, e que a sanidade
deberíamos de xogar de outra forma. Vale. A min aquí, o meu partido importame moi pouco. Moi pouco. Vale. Se teño que votar en contra do meu partido, vou votar en contra do meu partido. Non se preocupe. Vale. Isto pareceme unha moción coherente. Unha moción que temos que apoiar todos. Por iso vai ter o noso voto a favor. Se trae mocións deste estilo, conte que nós imos a votar ao seu favor. Antes de expoñer a moción, non había que ter votado a urxencia antes de que nos expuxera a moción en sí. Xa votamos. No ROR non se estipula nada e no Reglamento Orgánico Municipal tampouco. O normal é facer unha pequena exposición e votar a inclusión. Joder, claro, exposición ten que facer. Para saber de que vai. Vamos. Bien, podemos rectificar na seguinte, Xosé Lois, limítese a ler a parte principal. Non quería que lera a moción, entón. Non é por eso. É por un punto en concreto. O Partido Galego dixo aquí desde un principio sempre, como se que dixemos, que nós nunca íbamos votar mocións partidistas, pero nin do PSOE nin do Partido Popular. Entendas onde quero chegar? Se a moción fora votada, nós podíamos votar na urxencia sí ou non. O que non podemos votar é en contra de non solicitar a ambulancia. Agora, na urxencia, por eso eu digo, si primeiro non habrá que facer unha pequena exposición, votar a urxencia, e depois se a urxencia pasa, que eles poñen a súa a moción. Votar a inclusión. Xa, pero quería ler a exposición de motivos, claro. Entendo o que quero decir. Vale. Xa expuxo a moción inteira. Vale, eu creía que... Se é votar por urxencia, é votar a moción, porque se ten urxencia a moción, é despois votar a moción á parte. Entendo que ten que ser primeira votación de urxencia, unha vez se aclara o texto e despois que debate si ou si non se lle aproba a urxencia. De aí viña a miña pregunta. Eu creo que calquer moción que se traiga ao pleno, por moito que se ralentice o pleno, creo que debe ser explicada. A exposición de motivos e os acordos aos que se queira plantexar deben de ser explicados. Vale? Por eso, deixei que Xosé Lois lese tanto a exposición de motivos como os acordos que queira plantexar. Creo que se pode interpretar de calquer dos xeitos. Eu sou máis partidario de que, unha vez que se trae unha moción que se pasou un traballo para traelo, pois que se lle deixe explicar dita moción. Pero, bueno, o criterio do secretario aquí é o que ten que imperar e non o meu. Podo intervir brevemente. Ben, pois nós queremos agradecer a predisposición dos grupos do Pleno, primeiro o debate da moción e segundo, pois agradecer os grupos que voten a favor. 4 de cada 10 euros do orzamento da Xunta de Galicia van destinados á sanidade. Vale? Para nós é importantísimo a sanidade pública. Por iso, ter ese servicio de ambulancia medicalizada na Costa da Morte, en Bergantiños, é algo irrenunciable. Neste caso, agradecemos o apoio de todos os grupos e esperamos poder conseguir este tema e seguir pelexando, porque a verdade é que hai... Eu entendo a veces o que di Juan do Partido Galego, non? Pois, porque hai cousas que aquí aprobamos unánimemente, o desdoblamento da vía de Buño a Carballo. Xosé Lois. É un inferno ir por Xosé aí. Lois. Aprobamos moitas cousas por unanimidade que despois non se fixeron. Xosé Lois, por favor. Afortunadamente, alcalde, outras sí. Por exemplo, o tema do educativo, que vai na seguinte moción, pediuse para Ponteceso unha mellora do tema da obra e dis que se vai a facer. Entón, pois hai que agradecer cando se fan as cousas ben, nos queremos dar as gracias. Ben, agradecese. Ben, está votado. Repetimos a votación, a inclusión. Agora votamos... Vale, ben. Sí, votos a favor. Un par de minutos. Sí, coño. De receso. Sí. Temos que seguir. Ben, Xosé Lois
segunda moción que traes ao pleno. Moi ben, a segunda moción fala do estado dos centros educativos, en xeral en Galicia, pero nomeadamente en Ponteceso, vale? Nos, por resumir, vale, por non ler toda a moción, pois os edificios privados, cando pasan de 50 anos, teñen que ter unhas revisións obligatorias, etc. Sin embargo, os colegios, moitos dos cales teñen máis de 50 anos, por exemplo, Eduardo Pondal, que fixo o aniversario hai 3 ou 4 anos, estuéramos ali, non ten unha revisión, vale? Non sabemos se ten amianto no tellado, os baños había que renovalos, que ainda son os que teñen a cisterna arriba e hai que tirar aí dun cordón. Entón, nos pedíamos eso, vale? Pedirlle a Xunta de Galicia que houbera de forma obligatoria unha avaliación técnica integral do estado dos nosos centros educativos e un plan para a mellora e a dotación das reformas necesarias, vale? Sobre todo eso, o tema de amianto, de reformas e todo iso. O texto da moción é o que queremos acordar, basicamente. Ben, votamos. Eu antes podría fazer unha pregunta ao señor García Carballo respecto da moción. Usted di que non hai eses plans. Ten certeza de que non existen? Porque está facendo unhas manifestacións, se é verdade que non existen, lógicamente eu votaría a favor da ausencia, pero claro, son manifestacións que está facendo vostede. Están sustentadas en algún tipo de documentación ou ten... Si, os colegios e os institutos... A Xunta fixo plans que se teñen amianto ou non teñen amianto? Iba a explicar, a Xunta ten un pequeno apartado nas xefaturas provinciais que se chama Unidade de Mantenimiento, vale? Unidade de Atención a Centros. Entonces aí hai un arquitecto técnico ou dous que recorren todos os centros da provincia e pois os directores e as directoras pois vanlle dicindo, pois o mellor fainos falta este muro, fainos falta isto, pero non hai o que decimos, como hai nos edificios privados, que hai unha obligación de presentar un estudio de como está o edificio a partir dos 50 e dos 75 anos. Na educación non existe esa obligación e non existe ese plan. Por eso pedimos que se aprobe ese plan e que veñan os centros educativos, sobre todo o Pondal. A ver, o Pondal é o que está máis antigo. O instituto tamén, que tamén ten necesidades, pero o Eduardo Pondal está moi mal. Hai que mirar o tema do tellado, hai que mirar as ventanas que faltan por rehabilitar, por cambiar, e o tema dos baños. A Xunta, con as medidas que me chegaron por prensa, xa estou aquí presente no colexio. Creo que xa está, non sei se o alcalde podería explicar un poquinho ao respecto, porque, claro, se vamos a debatir ou votar a favor dunha moción de ausencia de algo que xa está encaminhado, que xa fixo a Xunta o seu traballo, pois non teria sentido. Ben, se podo facer unha aclaración para que esta proposta, esta moción que trae o Partido Socialista, entender o noso sentido do voto, vale? Centros educativos. Instituto vai a ter unha inversión de 500.000 euros nesta anualidade. Eduardo Pondal estamos intentando ser incluídos no plan de arquitectura pedagóxica, vale? Que estuvo aquí a directora xeral fai unhas semanas, e a unidade técnica da Xunta pasará por aquí nas próximas semanas, vale? Na guardería, que é outro dos centros que tiñamos con necesidades, vamos a ter unha aposta por parte da Xunta de 88.000 euros para impermeabilizar e sacar todas as humedades do centro. Entón, nós non quero que entenda que lle votamos en contra desta moción por un capricho, non, porque creo que temos un camiño moi grande andado, que estamos cerca de conseguir que en todos os centros educativos de Ponteceso haxa unha inversión autonómica. Entón, ten que entender que isto non se corresponde ca realidade do que está pasando en Ponteceso. A realidade é que temos 2 centros educativos que xa están atendidos, un terceiro que estamos traballando neso, que é o Colexio Eduardo Pondal, e esperamos ter novedades nos próximos meses, que a realidade é que a día de hoxe non podo prometer que as teña conseguidas, pero sí que estamos traballando. A unidade técnica está elaborando un proxecto, é verdade o que dixo os Elois, deficiencias que ten, baños, e a ver o que di ese informe. Tan pronto vexamos o informe, eu non teño inconveniente ningún en enseñárvolo, e
E se depois temos que volver a traer a moción e instar a Xunta de que se comprometa a sacar eso adiante, eu non teño maior inconveniente en apoiar esa moción. Ou se non o vou a facer, porque por agora a Xunta con nós está cumplindo a temporalidade que fomos emitindo en todo momento. Non está justificado. Non está justificado, sense. Vale? Dixo algo o conselleiro ou a directora xeral sobre o ciclo ese para prolongar o sanitario, o ciclo superior. Non. Formulámoslle a petición, como ti sabes, mellor que a min, dixo que trasladaría a consellería, falaría con o conselleiro, bueno, sei que vou a ter unha cita co conselleiro próximamente e eu recordareille a petición que lle fixemos a autoría aquí a directora xeral. Se quere deixámosla en riba da mesa ata ter ese informe do que fala vostede. Sin problema ningún. Vale. Última moción, entón, retirámola. Votamos a retirar. Non ten sentido a retirada dunha moción de urxencia porque non está determinada. Bueno, pois votamos en contra, punto, depois que volvo a traer. Votamos a urxencia. Claro. Non ten moito sentido. Vale, votamos a urxencia, vale? E que a reformule e que depois cando presento o informe, parece ben? Ben, sí. Algo que está na orde do día. Si nos avisa cando chegue o informe, para nós, fantástico. Pois veña, votamos a urxencia, votos en contra. Vale, votos a favor, abstencións. José Manuel, podes nos decir o sentido do teu voto? Estou perdido. A ver, hai que ir un pouquinho máis de seriedade, votamos, e de repente votas aí unha cousa, meteron así, son vellos. Voto a favor, a favor. Pero oímos estar vendiendo aquí, José Manuel, vaiche volver a explicar, Fran. Venga. Última moción. Xosé Lois, por favor, explique brevemente. Ben, a última moción para nós é fundamental falar do problema dos incendios, vale? E aínda non entrando siquiera na primavera plenamente, estamos marzo e abril xa con incendios na comarca moi virulentos, entón pues, queríamos traer aquí a debate unhas propostas para pechar esas iniciativas que se falaron pero non se completaron, como o tema da pista cortalumes de Corme Aldea, e tamén do resto de núcleos rurais do Concello, antes de que chegue no verán. E tamén pedir pois, que se incrementen os recursos a nivel da Xunta de Galicia, que son os que nos benefician cando temos un incendio, e saber como está o tema das faixas secundarias, porque dixéronos que a FEGAMP que votara en contra, ¿no? da idea de xestión que defende a Xunta de Galicia. Entón, nós estamos moi preocupados polo tema dos incendios. Cando chegue o verán e os nosos núcleos rurais volvan a estar ameazados as vidas e as casas e as propiedades dos veciños e veciñas de Ponteceso. Entonces queríamos falar deste tema. Ben, vou explicar. Nós vamos a votar en contra desta moción que usted trae por dous motivos. As inversións que usted me está pedindo aquí, pista de Corme Aldea, vais iniciar nos próximos días, vale, fará a Consellería de Medio Rural, sin custe para o Concello. Os hidrantes, creemos que se non hai error, antes do verán estarán instalados nos puntos acordados entre o noso xefe de emerxencias e a Consellería de Medio Rural. E, por último, que creo que das poucas cousas e cada que nos podemos sentir orgullosos é que durante a vaga de incendios que tuvemos en agosto do ano pasado, o comportamento da Consellería de Medio Rural e da Xunta co Concello de Ponteceso foi impecable. Impecable.
así o transmitimos, estamos super agradecidos a Xunta, tamén a todo o mundo que colaborou, non só a Xunta, así lle dixo a súa delegado do goberno, que é do seu partido, mostrei a gratitude, porque sempre, cando a necesitei, a chamei, me colleu o teléfono e me trasladou que iba a estar ao noso lado, é igual cos gandeiros. Entón, eu non vou a levantar a man a favor desta urgencia, porque creo que todo o que nós tiñamos que haber feito naquele momento fixémolo, e desde o minuto 1 que pasaron os incendios, traballamos a reo xa para formular necesidade. Está claro que este ano van vir os incendios, seguro que nos vai a coller, e collerános en zonas que non estaremos ben dotados nin de pistas, nin de hidrantes, tal, pero o recurso creo que sabemos todos que non é infinito. Ben, votamos primeiro a urgencia. Votos a favor da urgencia? Votos en contra? Ben. Non? Ben, señor Xosé Lois, pasamos ao turno de preguntas. Ten 3 preguntas, por favor, pode formulalas. Vale, perdón. Perdón, no, porque presentou unas por... José Manuel, pero que presentou unas por registro, vale, pode usted formular estas preguntas, o que pode formular. Empeza usted. Eu? Sí. Ben, rogo se pregunta. Rogo, primeiro. As malas linguas falan que empezaron a facer un muro de contención e a Xunta Patrimonio parou a obra porque non tiña permiso. Eu quería saber se iso era certo. Estamos falando de nivel da ampliación do aparcamento e todo este elemento. E recordolle a vostede que nunca minti. E rogolle nos conte que pasou. Na Rúa do Voluntariado levouse a cabo unha obra esta temporada, pero nos remates, a Rúa Real, había un cheiro insoportable. Nesa Semana Santa, con bastantes visitantes, pois a imaxe daba un pouco de pena. Hoxe pasei por ali pola mañán e vi que estaba un empregado do Concello intentando amañar aquel. Pero a pregunta é, bueno, un rogo é unha pregunta, ao mesmo tempo non tenía que ser, eu entendo que tenía que ser a empresa que fixo esa obra a que rematar ese traballo. De todos os xeitos, esperemos que o conseguira, non sei se o conseguiu ou non, e nada máis. Pois temos unha sobre as farolas de Pazos. Ustedes estaban moi contentos coa obra de Pazos, a parte nova do paseo. E eu queria preguntarlle se é un novo modelo de colocación de farolas, porque non sei se fixaron ustedes, pero as farolas, en vez de estar pousadas na cimentación, están unha 5 centímetros por baixo, outra 5 por arriba, é dicir, queda un hueco entre a farola e eu nunca vi. A mellor é unha nova modalidade de colocación, pero xa que están tan contentos podían intentar explicarnos o porqué. E por último, en Semana Santa, que xa se soltou por aí en outros momentos, daba un pouco de pena ver Monteceso comparado co resto de concellos, de lugares. Parecíamos, os que aparecían por aí, pois quedaban alucinados, parecía que era un pobo fantasma, é dicir, estamos, e non é cuestión digamos, de unha vez, que levamos moito tempo xa en que imos a peor. Non sei se teñen pensado. Ben, Roberto, formule. Juan, Xosé Lois, formula as súas 3 preguntas. Moi ben, nos a primeira pregunta que xa metemos por registro hai tempo tiña que ver coa limpeza das cunetas. Entonces pedíamos que cando fagan a limpeza das cunetas consideramos que o correcto é que se recollan
a terra das cunetas e que se retire nun remolque e despois sí que se pode depositar con permiso do propietario pois nun monte ou nun sitio así, vale? Porque incluso a xente o agradece cando ten unha chousa de monte, pero non quitar a terra do fondo da cuneta e tirala na beira da estrada, sobre todo en zonas que comunican núcleos de población, queda bastante mal. Esa era a primeira das preguntas, se iban a poñer eso en marcha nas vindeiras limpezas de cunetas. Despois preguntámoslle algo que nos preocupa moito, é que iniciativas concretas levou a cabo o Concello de Ponteceso respecto das caídas reiteradas que vimos sufrindo, a última no día de onte, de telefonía e de internet. Que accións concretas levaron a cabo? Hoxe. Estáme corrixindo Noelia, foi hoxe. Moi ben. E por último, a vista da situación que estamos a vivir e que imos vivir por culpa da guerra injusta de Irán no Golfo Pérsico e as consecuencias nefastas que nos vai traer a subida dos precios dos alimentos, fertilizantes, etc., preguntamos ao Concello, vai presentar un plan de axudas, un plan de bonos para o comercio, etc., para axudar as familias e as pequenas empresas de Ponteceso? Un plan que para nós ten que ter unha cuantía mínimo do dobre do custe da comida de maiores que vai a realizar o Concello. Non sabemos que custe vai ter, pero como mínimo o dobre dese custe deberíamos, ou pedimos nós que o destine o Concello a un plan de axudas ás familias e empresas de Ponteceso polos efectos da guerra. Eso serían as preguntas. Despois temos rogos. Fago os 3 rogos. Ben, os rogos eran 2. Simplemente queríamos rogar que nos deixara ler un manifesto que ten que ver precisamente coa paz, e outro rogo que é que nos deixara ler un manifesto que ten que ver co 8 de marzo, porque como non se celebra o pleno, pois queríamos tamén ler ese manifesto. Simplemente rogar que nos deixe lelos. Ben, José Manuel, a pregunta de como quedaron colocadas farolas en Pazos, pois eu non sei responderche, non sei se Constantino se pode responder. Quedaron algún efectivamente que hai que terminar, pero para buscar un nivel, non para que vai máis para o tipo vai, a cadera non vai un nivel. Respecto ao deporte, non ten que facer a empresa. A empresa solamente botou tudo onde estaba antes. Había olor antes. Pasa que agora, como a todas as cousas, pois dixe que fui de eso. E fui solamente facer un xusmón para non ter nada que ver coa empresa. Vale. Respondendo ao tema da Semana Santa, o Concello apoiou a Semana Santa de Corme como fixo ano pasado. Eu creo que o que debemos de facer, seguir apoiando a Semana Santa de Corme, pouco a pouco, como podamos, e ir potenciando algo que ali sí que ten unha tradición, e aquí creo que en Ponteceso non a ten. Un robo nese espacio, si me deixades. Sí. Consideraría que deberíamos solicitar o interés turístico galego da Semana Santa, posto que ten que ter arriba de 30 anos. Considero que o debemos de solicitar. Fago, para que non este enterado, eu xa non formo parte da Hermandade. Fago como concelleiro, non formo parte da Hermandade desde o ano pasado, pero considero que era unha cousa que deberíamos de solicitar, porque a Hermandade podría facilitar bastante máis as cousas. Miraremos se cumplen os requisitos, traballaremos como fixemos as festiletras en que consigan eso, porque claro que é un recurso a maiores que tendrían para poder formalizar a festa. Vale, limpieza das cunetas. O Concello, no Fondo de Compensación Medioambiental, creo que foi, pactou un
convenio coa Consellería e fui capaz de conseguir unha excavadora pequena para limpiar as cunetas. Creo que a limpieza de cunetas que se está facendo seguramente non sexa a mellor, a perfecta, pero sí que se están facendo limpieza de cunetas por todas as parroquias. Por todas. Xa fomos a Cormaldea, fomos á zona da Campara, fomos estes días, estuvemos en Vila de Suso, fomos a Sornes, limpamos Centella, creo que recorremos unha gran parte das parroquias. Entonces, seguiremos traballando nesa limpeza de cunetas, todo mellorable, pero a todo mundo que se depositou terra nas súas parcelas, o noso Concello de Obras foi falar con eles. Entonces, temos o permiso desa xente para depositar terra e despois retirala, como así se fixo. Iniciativas concretas da caída de Telefónica. Os 4 alcaldes afectados firmamos varias veces un escrito conxunto contra as operadoras para pedirlle ás operadoras que resolveran os problemas. Guerra, presentar plan de axudas e bonos. O Concello este ano vai volver a facer unha campaña de comercio donde esa campaña vai ir a todos os veciños empadronados no Concello un bono para gastar no comercio local, cunha doble misión: axudar as familias para que podan invertir e, segundo bono, dentro dese bono, axuda directa ao comercio local. O sea, creo que xa fai 2 anos que estamos traballando nese camiño. Este ano demos un paso máis, as axudas van ir directamente ás familias, pagado polo Concello de Ponteceso, non por ninguna consellería, pagado polo Concello de Ponteceso, e a todas as casas lle vai chegar un bono para gastar no comercio local. Iso está metido no presupuesto deste ano. Entón, que usted me veña con que guerra, que a festa do maior, mezclando todo, o sea, nós o ano pasado gastamos 100.000 euros, se non me equivoco, nas 2 campañas do comercio local. Este ano as cantidades serán similares, vale? Para favorecer que a xente compre no comercio. Entón, creo que non se fixo nos últimos anos ningún tipo de campaña nese sentido e creo que a xente, o comercio local está agradecido e creo que os veciños van a estar contentos con esta nova campaña. Robos de Apin, muro de contención de Nemeño. Non hai ningún expediente aberto, sí que hai a petición dun autónomo deste Concello en depositar escombro nunha parcela que é municipal e dixo que sí, porque nos vai facer falta para a futura obra. Non hai ningún expediente aberto nesa obra, non está a obra parada por nadie. Non, un autónomo deste Concello derriba unha casa en Mens e pregunta se nos fai falta escombro. E nós dicimos que sí, que vai facer falta escombro para esa obra. E deposita nesa obra. Non hai máis, non busquemos onde non hai. Sempre digo a verdade. Dixo usted que iba a decir a verdade. Sí, estou dicindo a verdade. Eso é o que se fixo. Ese autónomo dixo: señores, teño demasiado escombro acumulado nunha parcela privada e dime que non podo meter máis escombro aí. A vos importaríavos que eu meter aí? E nós dixemos, sí. Eu non dixo eso. Eu non dixo eso. E, bueno, o da Rúa Voluntariado, xa lle contestou Constantino, estuvemos instalando onte, creo que foi onte un sifón, e creo que non era, era na conexión mismo co pozo existente ali da... xa existía. Vale. Sí, pode facer. Hai unha obra acondicionamento do camiño a Canasteves e do camiño do Picote. Leva o letreiro posto desde hai 11 meses, parece. Ten un prazo de execución de 4. Está o letreiro, bueno, ahora xa está o letreiro, ata o letreiro ten un prazo de execución de 4 e obra na aldea está sen facer. Eu
eu creo que ten que volver a pasar polas obras. Fui hoxe, Pois ten que volver. Están as 2 obras terminadas, ven mañán a directora xeral a certificalas, tanto a dos Picotos como a de Canasteves. Entonces, eu equivoqueme de pista. Ai, bueno, Pero bueno. xa yo direi. Vale, pero o que ten que, eu que lle pediría tamén que se equivocou, se equivocou, vale, Si me equivoquei, se equivocou, justo, que se disculpe despois. por suposto. Moi ben. Ben, vale, vai justificar o señor secretario polo que entendemos que estes 2 manifiestos non poden ser lidos xos aquí no pleno. A ver, vamos a ver. A dirección do funcionamento do pleno pode ser alcalde. O rogo, o sentido do rogo, a finalidade teolóxica do rogo en si mesmo é propoñer unha actuación determinada ao tipo de goberno. E se atendemos a realidade social, o sentido usual dos rogos e costumbres, pois, como saben os diles que levan nesta corporación, pois, un rogo, pois, como se fixo neste caso de limpeza, de actuacións concretas que redunden no beneficio da ciudadanía. Entón, claro, un rogo para ler un manifesto, eu entendo que é retorcer un pouco ao reglamento de funcionamento tanto 578 e 86 como o ROM, e crea un precedente que rompe coa costumbre, o sentido teleolóxico e finalidade dos rogos. Entón, o meu parecer, sen prexuicio do que o presidente do pleno entenda, é que non se poden ter este tipo de actuacións porque crean precedentes que rompen co sentido propio dos rogos previstos na normativa aplicable. Pois así o faremos. Ben, dáse por terminado o pleno, son as 21:56, boa noite a todos.